Sí, hola.
Boa noite a todos e a todas, compañeiros, compañeiras, veciños e veciñas que nos escoitan pola canle de YouTube. Ides permitirme que, en primeiro lugar, entre as tráxicas xornadas que estamos vivindo e horas de dureza en Valencia e en outras comunidades, pero sobre todo en Valencia, dende o Concello de Salceda de Caselas, queremos manifestar o noso apoio, fixémolo xa de maneira conxunta en redes sociais, e non ia ser menos este pleno da corporación, onde estamos todos e todas representados, manifestar o noso apoio aos afectados da Dana, especialmente a comunidade valenciana, e, bueno, con un cariño especial a través da música, da nosa banda de música e da de Moisent e Ador, dous povos valencianos que consideramos irmán, nos une a eles, como decía, ese gran cariño pola música. Nestas horas o presidente da Asociación Cultural Amigos e Amigas da Música, Francis, púxose en contacto con ambas bandas para saber, bueno, pois como estaban e como levaban esta tremenda catástrofe. Por sorte todo vai ben. Ao mesmo tempo eu mantiña conversas con Guillermo, o alcalde de Moisent. Son dous dos concellos que non foron afectados, pero que están destrozados e consternados con todo o acontecido. Decir tamén que chegou un comunicado da FEM donde nos solicitaba e nos convidaba a participar nun minuto de silencio que imos guardar nesta sesión plenaria, se vos parece, e informarvos tamén a todos os veciños, veciñas e compañeiros de corporación que as bandeiras do noso concello están agora mesmo a media asta e estarán a media asta en sinal de loito durante 3 días ata o sábado ás 12 da noite. Así que, compañeiros, compañeiras, se vos parece ben, guardamos ese minuto de silencio. Gracias. Os compañeiros de corporación imagino que querrán adicar unhas palabras ante esta situación. Eu nin por un momento quero imaginar se isto tivera acontecido no noso pobo. Dor, compromiso e, sobre todo, solidaridade. Fai escasas horas falaba ca vicepresidenta da FEGAM por si tiñan artellado algún sistema de donacións ou de colaboración institucional entre concellos. Sabemos que ante a traxedia todo o mundo quere botar unha man, todo o mundo se solidariza, pero ás veces esa solidaridade sin control e desmedida pois causa máis prexuízo que beneficio. Agardamos esas novas que nos trasladará a FEGAM cando instrumentalicen eses canales de colaboración e de donación para que o Concello de Salceda e os seus veciños e veciñas, que son moitos os que así mo fixeron saber estes días, poidan facer donativos e colaborar co pobo valenciano. Adiante, Partido Popular.
Gracias, boas noites, membros da Corporación, veciños presentes no Salón de Plenos e a todos os que nos estean vendo en directo o que o fagan cando así o consideren. Lóxicamente, nos sumamos, como pode ser de outra maneira, pois a solidariedade trasladada no día de onte a través dese comunicado conxunto dos 4 forzas políticas representadas nesta corporación e eu tamén onte nas miñas redes sociais mantiven e ali manifestei pois conversas pois co Concello de Ador e tamén Moixén concretamente. Estiven ali no mes de agosto, como sabedes, acompañando a nosa banda de música e, como ben dixo a alcaldesa, pois por sorte eses outros povos non foron afectados gravemente pola dana, non? Eu creo que temos que, ou deberíamos facer algo dende o noso Concello para sumarnos a esa ola inmensa de solidariedade de toda España. E é certo que a veces, como ben se dixo, pois todos queremos axudar e a veces é difícil canalizar esas imensas axudas de maneira pois de obxectos ou de roupa, non? Pois eu creo que non é agora o momento para decilo ni falalo, pero sí que deberíamos os portavoces manter unha reunión para tomar unha decisión ao respecto de que maneira, de que mellor maneira podemos axudar aos povos e as comunidades autónomas afectadas e os concellos e os veciños que ali sufren o que estamos vendo lamentablemente polas imaxes de redes, televisións e medios de comunicación. Nada máis. Noso apoio, solidariedade e forte abrazo a todos os homes e mulleres afectados por esta tragedia. Partido Socialista. Consternados tamén polo acontecido, coincido con Santi que habería que artellar unha maneira organizada de colaborar coas comunidades autónomas afectadas no momento que as cousas se calmen un pouquiño. Tamén é necesaria organización e apoiar da maneira mellor posible desde aquí. Grupo Mixto BNG. Bueno, boa noite. A nosa solidariedade con todas as persoas afectadas, tanto primeiro polos seres que se perden, logo polos bens, e en todo caso non é momento de outras cousas das que haberá que falar máis tarde. A cuestión da achega que pode facer a ciudadanía, mellor canalizala polas administracións, porque é o xeito de que cheguen a bo porto. Ben, pois damos entón comezo a este pleno ordinario 12/2024. Un pleno ordinario, a súa convocatoria estaba prevista para as 8:30, que ten moitos asuntos na convocatoria, na parte resolutiva, moitos deles, ou por non decir todos, boas novas de novos proxectos, novas inversións e que denotan xestión. Empezamos, se vos parece, pola parte resolutiva. A primeiro punto, a aprobación data da sesión anterior. Hai 3 actas. A primeira delas, a do 8 de 2024, do 27 de xuño de 2024, na que estábamos presentes todas e todas. Algo que obxetar a esta acta? Joaquín. Boas noites a todos e a todas, tanto os que están presentes como nos siguen pola canle de YouTube. Antes de proceder a corrixir as actas, habería tamén que corrixir o que é a convocatoria, porque no punto 3 fala de aprobación inicial do expediente de decreto extraordinario 1/2024 e 2/2024. Aí hai un erro. Está na convocatoria. Xa na comisión informativa tamén viña así. Ben, respecto ás actas, falamos primeiro da do 27 de xuño. Se eu teño unha corrección na páxina 30, na miña intervención, na sétima línea. Na sétima línea, bueno, a final da sexta pon nos últimos 4 meses. E son nos últimos 4 anos. E despois na páxina 31
ao final da miña intervención, que é o primeiro párrafo, aí non me pon, isto digo, pois se non me pois o señor Salustiano ve que falta unha coma e interpreta outra cousa que non queremos decir, entón por iso é importante as comas, e aquí é moi importante. Entón, na penúltima pon, bueno, remate, señor Alejandro, se os veciños están pagando este imposto non é por culpa do PP. Eu digo polo que vostede lle comenta aos veciños que é o PP. Non, coma, son vostedes. Porque senón sería, non son vostedes, son realmente o goberno. Está ata o Está? O resto de compañeiros, se hai algunha apreciación. PSOE, Grupo Mixto. Pasamos a segunda acta, que é a do 9 de 2024, de 24 de xuño sí, a número 9 de 2024, 24 de xuño de 2024. Esta era extraordinaria, a adxudicación do contrato de renovación do alumeado público, e estábamos todos e todas presentes. Palabras? Sí. Na página 5. Na página 5, no último párrafo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, na 10ª línea. Para o Concello de 8 para cá, e sería para o Concello de 8 anos para cá. PSOE, BNG. Pasamos entón á terceira acta, que a número 11/2024, preguntaba antes a secretaria porque non estaba a 10 e é porque fusionamos ambas as dúas, era unha toma de posesión, creo que de Saúl, se non recordo mal, e nos queda esta 11/2024, de 29 de agosto de 2024. Palabras? Na página 13, na mitad da miña intervención, pon con iso, interrogación, señor Salustina, sería Salustiano, eu esperaba. Sería señor Salustiano, eu esperaba. E na página 15, na línea 14ª, pon rexistro antes do 1 de xuño e o 30% despois, que sería 30%, 82.000 euros despois do 1 de xuño. Nada máis. Partido Socialista, Grupo Mixto, BNG. Se vos parece, votamos as tres actas. Votos a favor das actas. Unanimidade. Abstencións a túa, non, Iván? Por ausencia. Pasamos entón ao punto 2, o expediente 2222/2024, a aprobación inicial do expediente de suplemento de crédito número 2/2024, que vai defender o concelleiro de Facenda, Alejandro. Alex. Alcaldesa, un segundiño, quería comentar, bueno, se todos os grupos están de acordo, e se a alcaldesa considera tamén así. Funcionar os 3 puntos económicos nun? Claro. Pero nós non temos ningún problema, fixemos na comisión. O debate, os 3 puntos seguidos, que decir, 15 minutos, 5, 5 a 5, e a segunda, 3, 3 a 3. Ainda que haxa que votar independentemente. Nós non temos ningún problema, PSOE. Eu creo que, como hai bastantes puntos, creo que agilizamos un pouco. De feito, na Comisión Informativa de Contas xa se fixo así, os 13 puntos expuxéronse nun, así que me parece ben. Leo entón os 3 puntos. O 2, o expediente 222/2024, aprobación inicial de expediente de suplemento de crédito número 2/2024.
O 3, expediente 2237/2024, a aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario número 2/2024. E o punto 4, expediente 2238/2024, a aprobación de recoñecemento extrajudicial de créditos número 4/2024. Ahora sí, Alex. Sí, boas noites a todos e a todas. Sí, bueno, como ben dixo Joaquín, xa tiña pensado, polo menos eu, a miña exposición facela dos dous puntos primeiros, pero bueno, xa incluímos o número 4, que están todos relacionados. Bueno, traemos a este pleno unha incorporación ao orzamento de crédito, ¿no? Pues polas dúas modalidades existentes que o suplemento de crédito e o crédito extraordinario. Temos unha incorporación ao orzamento de 714.418,93 euros que pues, veñan, digamos que de dous bandos, dous lugares. Por un lado, do remanente líquido de tesorería co que conta o Concello, que se incorporan 363.203,20 euros, e, por outro lado, da liquidación do ano 2022 da participación do noso Concello nos tributos do Estado. Esta liquidación foi comunicada ao Concello e ten un saldo positivo de 351.221,91 euros. Como dixen ao principio, a forma de incorporar este crédito ao orzamento é por dúas modalidades, a modalidade de suplemento de crédito e a modalidade de crédito extraordinario. A modalidade de suplemento de crédito é o punto número 2 e ten un importe de 607.221,62 euros. Se nos vamos ao número 3, o crédito extraordinario é de 107.197,31. Xa, bueno, este ano xa se, como ben decía Joaquín ao principio, tanto do suplemento como do crédito extraordinario é o segundo que se fai no ano. Bueno, xa se explicou un pouco nese pleno cales son as diferencias e de que trata isto, por tanto, tampouco vou a fundir moito no tema. Pero, bueno, así por enriba, o suplemento que se fai é realizar, dotar partidas orzamentarias que xa existen con crédito, e no crédito extraordinario o que se fai é pues, crear novas partidas orzamentarias. Un pouco o que falábamos anteriormente, no? Tanto o remanente de tesorería como a liquidación dos tributos do Estado, ao final é diñeiro que lle corresponde ao Concello de Salceda de Caselas, no caso remanente generado polo Concello, e no caso da liquidación da participación nos tributos, pues bueno, en pouco a liquidación dese ano 2022 da participación do Concello de Salceda nos impostos que recauda o Estado. Ao final son fondos propios do Concello e o que facemos é pues, vir ao pleno para poder incorporar este diñeiro ao orzamento municipal e poder pues, facer a fronte así a diferentes cuestións como pagos a facturas ou como outras cuestións que traemos neste suplemento e neste crédito extraordinario. Diñeiro, insisto, que lle corresponde ao Concello de Salceda, este non é pedir préstamos nin nada polo estilo, sino que é incorporar no orzamento diñeiro que lle corresponde ao Concello para pues, facer fronte e pagarlle, por exemplo, ás empresas e persoas autónomas que traballan para o Concello. Nesta primeira exposición un pouco máis, supoño que habrá preguntas, bueno, o expediente está completo, está o listado todo de partidas orzamentarias e incluso o listado de facturas ás que se vai imputar. E, bueno, como non, pues, agradecer o enorme traballo que todo o Departamento de Intervención levou a cabo para desenvolver e para traer a pleno estes tres expedientes. No cuarto expediente, bueno, como non tiña preparado, no cuarto punto do día, que é o recoñecemento de extrajudicialidade de créditos, bueno, tenemos unhas facturas que entraron no exercicio 2024 por rexistro no Concello e que, bueno, xa que facemos este pleno, pues aproveitamos para aprobalas e pagalas. Todas as facturas que entran nun exercicio e que se corresponden con exercicios anteriores teñen un reparo de intervención e ese reparo solo o pode levantar o pleno. Por lo tanto, bueno, traemos este listado de 6 facturas que suman 11.148 euros a este pleno, pues, bueno, pues non ten sentido esperar o vindeiro exercicio, sino que se traen a este pleno, se aproban e se procede ao seu pago. Nada máis, insisto, calquer dúbida que teñades, pues encantado de respostala. Partido Popular.
Ben, pois nada, pois estamos aquí co segundo suplemento de crédito, o suplemento de crédito como os anteriores é consecuencia, entre outros motivos, porque hai outros motivos da falta de orzamento, e isto comprenden facturas que entraron desde maio a setembro. Pero ahora sí, quando non sabemos é a que factura se vai aplicar, porque non hai ningún listado no expediente donde recolla o importe exacto que ven neste suplemento. Eso sí, que curioso, hai un listado que sí estaba na comisión informativa e non está ahora no pleno. Non sei se os máis grupos da oposición o veron ou non. Un listado que ven sendo un pouco o que pedía o señor Salustiano fai uns meses, que era do que se debe a día de hoxe. Pois este listado recolle as facturas pendientes de pagar desde maio ao 30 de setembro, por un importe total de 1.187.000 euros. Facturas que entraron con sello, como se digo, desde maio ao 30 de setembro. Home, me gustaría saber por que estaba na comisión informativa este listado e non se incorporou ao pleno, ao expediente do pleno. Cando menos é curioso. Cando menos é curioso. Ben, que quere dicir isto? Pois quere dicir que do que hai pendiente a 30 de setembro, que son 1.187.000 euros, se se aproba este suplemento e o crédito extraordinario serían por un importe de 714.000 euros, que me imagino que se aplicaría sobre ese listado que estou falando, e nos quedaría pendiente de pagar dese período, maio-setembro, 473.000 euros aproximadamente. Ben, para isto hai que engadir que se facemos unha media do gasto corriente según o orzamento, pois temos un gasto mensual aproximado de 225.000 euros ao mes. O sea, 225.000 para outubro, outros tantos para novembro e outros tantos para decembro. O que suman un total de 675.000 euros, que, sumaos aos 473 que falei anteriormente, pois vemos que chegaremos a 31 de diciembre e quedarán pendientes de pagar aproximadamente 1.158.000 euros. Pero que aquí hai que engadir as facturas que entren de inversión, que van a entrar, e sobre todo no mes de diciembre, porque é o normal. No mes de diciembre entran as facturas de inversión. Pois, imaginen ustedes a canto pasaremos de pendiente de pagar a 31 de diciembre. E vou ler un informe de intervención, porque xa os informes son prácticamente un copia-pega, pero con esta situación levamos anos e anos. Entre outras cousas, a intervención dice: a necesidade de suplementar crédito pon de manifesto unha deficiente previsión de créditos inicialmente previstos para estas finalidades, unha deficiente xestión da execución dos gastos, ou ambas cousas, evidencia a alta porcentaxe de gasto que continúa a tramitarse sin procedimento de contratación e reserva de crédito previo, máis claro agua, ou cunha previsión errónea, todo o cal se desenrola nos informes desta intervención e a aprobación da relación de facturas. Compre corrixir estas deficiencias cunha correcta previsión orzamentaria e cunha correcta execución do orzamento de conformidade co crédito asinado a cada partida e coa normativa contractual. Isto recolle a intervención, se digo, cando emite unha relación de pago de facturas, pois este texto vai sempre. E no propio informe do expediente do crédito extraordinario tamén recolle exactamente o mismo. En relación ás facturas que se deixaron de pagar, bueno, estas entraron no mes de maio e dúas no mes de xullo, por un total de 11.148. Pero o tema non son 11.148, iso sería asumible. Ojalá as facturas que eran pendientes foron por este importe. Pero que no total do ano 23 foron 2.043.000
euros de facturas que quedaron sin pagar. Depois acaba de dizer a alcaldesa que hai unha boa xestión. Xa falaremos, seguimos falando. Ben, pois, como dicía... Eu que non son moito de interrumpir, como pero sei dicía, que vai a usar os 15 minutos. Pero non me corte, por entón xa me ten que dar máis minutos. Para que as persoas non se queden cunha información errónea, que moitas veces se menta vostede, acabamos de comprobalo, e ese listado de facturas que dijo aquí que non está no expediente, non sei como viu nin o que viu, pero ese listado figura no expediente. Adiante, ahora pode continuar, pero non diga cousas que non son. Igual se confunde o listado. Igual se confunde o listado. É este listado, non está no expediente. Non me confundo, Joaquín. Non, pois repase usted, porque eu repasei moitas veces para estar seguro. E non está no expediente. Si quere enseñamos yo. Non, pois amosio. O expediente, entre no expediente... Espera, que ya chegamos ao portátil e enseñamos. No expediente do pleno. Ahora igual vai, señor Alejandro, igual o incorpora. Pues, mire usted, no, a ver, pero estou sí por asegurar, Joaquín, se me permite acabar a intervención, despois me imagino que os señores compañeros de oposición, creo, se miraron o expediente, creo que detectaron o mismo, con toda probabilidade. Va, pues déixeme seguir, señor Alejandro. Mire, en relación ao que dicía antes, 2.043.000 euros de facturas quedaron sin pagar no ano 23. E despois outra curiosidade, por chamarlo de unha forma. Estas facturas entraron en maio e 2 en xuño. Por que non se incorporaron xa o último reconocimiento de facturas que foi no pleno de agosto? Porque se pude haber feito. Esta é a rapidez en que ustedes pretenden pagar aos proveedores, porque xa puderan aforrar 2 meses. Por certo, facturas emitidas no 2023, algunha con máis dun ano. Tamén é curioso, tamén é curioso. E vou ler o informe tamén de intervención, porque donde falan os técnicos, pois habrá que facerlle caso, aínda que outros ou algúns non lle queiran facer caso. Dice a señora interventora municipal: as facturas e gastos ao obxecto de reconocimiento extrajudicial que nos ocupan carecen de todo tipo de tramitación administrativa e contable, e respecto dos cales non consta a justificación da súa necesidade, fiscalización e autorización previa do gasto. Isto non o dice Joaquín, non o dice o Grupo Popular, o dice a señora interventora municipal. Continuamos co informe. Compre, en fin, sinalar que se dan por reiterados en este punto os reparos emitidos por esta intervención respecto de distintos gastos de carácter reiterativo e que fan referencia en especial á carencia de contratos para servicios ou suministros que, por a súa naturaleza e carácter reiterado, non poden ser considerados como contratos menores. O sea, fraccionamento de contrato. Señor Salustiano, creo que foi vostede que se vai 2 meses que trouxeran unha prova. Ten moi fácil. Fale ca interventora municipal, xa lle vai dar todas as provas que queira, de primeira man. Non nos pida a nós, pide a interventora municipal. E xa verá cante vai. Non lle vai dar unha, vai dar moitísimas, moitísimas. Sigo que informe. Por último, advírtese que a asistencia de facturas sin tramitar ata día da data determina, ademais de todo o anterior, o incumprimento da orden de prelación na tramitación do expediente establecido por Lei 39/2015, sin que se justifique adecuadamente o motivo de alteración desta prelación, orden de pago. Tamén, eu recomendo que fale ca señora interventora municipal que lle vai a dar toda a información ao respecto. Quero rematar, pois, aproveitando que queda tempo, para dirixirme ao Partido Socialista e ao Bloque. Miren, nós podemos entender, entre comillas, que nomearan vostedes a alcaldesa. O que non entendemos é que despois de ano e medio sigan considerando que é a persona axeitada para dirixir este Concello. Eso non o entendemos. E vou poñer varios exemplos. IBI, por exemplo, sabe o señor Salustiano perfectamente, como sabemos todos, que a actual alcaldesa é unha das máximos responsables do que están a padecer os veciños polo catastrazo. Sabe o señor Salustiano perfectamente que a señora alcaldesa votou en contra neste pleno a que fora o Concello, que en fora a vía judicial sobre o procedimento do catastro, e non os veciños. Sabe que non se puso ao lado dos veciños, pero ainda así a fixo a alcaldesa.
E ainda así, a fixa alcaldesa. Leva tamén usted lembrando da revisión catastral, usted chama relatorio, eu chamo revisión catastral. Leva usted hasta ahora, e ese é un acordo de investidura, ni caso. Traballadores do SAF. Vou ler a que dicía o Partido Socialista, neste caso, de boca de Verónica Tourón, que dicía: este punto defínese en resumen tres. O primeiro é o reflexo absoluto da falta de xestión do goberno municipal. Isto xa en xunio de 24. O segundo é unha falta de respeto aos poucos acordos que se trataron cos grupos que a investiron como alcaldesa, BNG e PSOE. E o terceiro é o puro cinismo da alcaldesa, que xa non ten acostumados desde o punto de vista e respeto ás traballadoras da Suda Fogar. E dicía vostede, señor Salustiano, lamentablemente estamos a falar dun grupo de mulleres precarias e maltratadas institucionalmente. Eso dicía usted. Por certo, outro acordo de investidura que non se está cumprindo. A adjudicación a dedo. Vamos ter aquí un exemplo, no punto 8, donde, como sabemos todos, o límite de contrato menor de obra son 40.000 euros. Por aquí, no punto no octavo, a adjudicación foi por 39.861 euros, o sea, 140 euros menos do límite establecido. Para qué? Para poder adjudicar a dedo, ni máis ni menos. E eso que ustedes no seu acordo, lembren, o Partido Socialista e o Bloque, firmaron que serían con límite máximo 10.000 euros. Sabe que non están cumprindo. E destes hai moitos exemplos, hai e habrá. Situación económica. Mire, a 31 de decembro sabemos todos que se debe máis de 3 millóns de euros. A 31 de decembro. E decía tamén a señora Verónica, no pleno de febreiro, creo que hai que empezar a gobernar para todos e para todas. E, sobre todo, que haxa transparencia nas contas que foi a base do acordo que tuvo Movemento Salceda, BNG e PSOE, para investila como alcaldesa. E sigue ahora, señor Salustiano. Tamén nos cabe a posibilidade de dicirlle a este goberno local: chega. A bonda non podemos seguir así, e que isto xa se mirou hai 4 anos, hai 6 anos, hai 8 anos. É da bella escola do que falamos antes. E sigue dicindo: onde vai facer un alto e vai dicir plantemos aquí e empecemos a mudar o goberno local? Esa é a pregunta, é o que corresponde, cando o que se nos pon diante non ten nin pés nin cabeza. Solo fai falta ver os informes técnicos para botarse as mans á cabeza. O peor non é o que temos diante, o peor é o que non sabemos. E aquela falaba, sabíamos que había facturas pendentes de pagar por 1.200.000, ahora son 2.200.000, ou 2.040.000, perdón, que xa hai diferencia. Privatización, servicios públicos. O dixo usted no último pleno. Co goberno que temos, no momento de Salceda, que fai políticas de dereita, iso dixo usted. Mire, recolida do lixo, privatizado. Vías e obras, privatizado. Biblioteca, privatizado. Servicio de limpeza, privatizado. Cando gobernaba o Partido Popular, eso non pasaba. Eso non pasaba. Pero bueno, eso tamén está nos seus acordos que firmaron. Incumprimento do acordo. O titular do acordo ustedes firmaron, é curioso, que decían ustedes que ese acordo debe asentarse en comprometerse nunha xestión municipal na que se poña por diante os intereses xerais da veciñanza. Igual me refiero a OIDI. En ese senso, procurar solucións aos problemas que nos últimos meses se veñen pondo en evidencia, tanto no eido social como na sección económica do Concello. Isto era, firmaron fai menos un ano e medio. Creo que temos todo claro que mellora non hai. Entón, a pregunta é, que ten que pasar para que mude a situación? Señores do Partido Socialista e señores do Bloque.
Pedimos que fagan algo. Hai dúas opcións que xa lle hemos dito varias veces. Ou entren no goberno e intenten resolver algo a solución, resolver algo a situación en que estamos, ou deixen gobernar a quen ganou as eleccións. Vostedes deciden. A responsabilidade ahora mesma da situación deste Concello é a súa, máis do goberno, lóxicamente, pero de vostedes tamén é. Vostedes verán o que queiran facer. O que si lle pedimos que tomen algunha decisión polo ben dos veciños. Gracias, alcaldesa. Creo que estou en tempo. Ainda me sobra, pero bueno. Sobralle iso que fala de todo, menos do punto da orde do día. Só é democracia cando ganan vostedes. O resto non é nada democracia. Nin en Salceda, nin no goberno estatal, só é cando ganan vostedes. En fin, Partido Socialista, por aclaracións, adiante, Alex. Sí, simplemente quítame o tempo despois, posiblemente aclarara o tema das facturas. Entrando no expediente, Joaquín, hai un documento. Bueno, primeiro, hai unha carpeta que é facturas importe bruto. Se entra nesa carpeta, hai 1, 2, 3, 4, 5 listados, máis un listado de todas as facturas. Os anteriores listados son separadas por diferentes áreas de gasto, o sea, xa lle damos as facturiñas separadas por distintas áreas de gasto. Se volvemos atrás ao expediente, hai un arquivo que pon relación factura suplemento 2/2024 e se seguidamente vai a outra carpeta que se chama anexos, hai diferentes convenios, bueno, donde vai e partidas a onde vai destinado este suplemento, e depois hai un documento que se chama facturas, suplemento de crédito e crédito extraordinario, que aí é onde están todas as facturas, tanto as do suplemento de crédito como as do crédito extraordinario. Eso, máis que nada para aclarar, evidentemente, as facturas existen. Seguirá dicindo que non están. Que as facturas existen, e se queres buscarlas, deixamos un ordenador e busques, o sea, non... Seguirá dicindo que non están e que as acabas de meter, Alex. Partido Socialista. Bueno, primeiro, sí que votamos en falta a elaboración dos orzamentos, é dicir, levamos dito, o sea, bueno, nós non te apoiamos como alcaldesa, os dous que estamos agora, somos novos, que quede claro. Eu no pleno non estaba. Bueno, vale, eu naquel pleno non estaba. Saúl leva 2 plenos, creo 3. En segundo lugar, sí que votamos en falta o cumplimento dos acordos que levaron a chegar a este goberno municipal. Entón sí que votamos en falta a elaboración dos orzamentos, no que nos comprometemos a colaborar sen entrar no goberno, como xa levo dito varias veces. E pouco máis. Xa Joaquín defendeu parte da postura que vamos a falar. Grupo Visto, BNG. Eu, a verdade, non sei se dirixirme ao señor Núñez ou ao goberno municipal, pero bueno. En calquera caso, o señor Núñez acaba de recoñecer que ten unha relación de facturas que en teoría non están na documentación do pleno. Eu non vou ser o que me arrogue que creo que hai algo máis de transparencia da que había. Non vou ser o que me arrogue, en todo caso creo que é un mérito de todos na exigencia de transparencia, e eu personalmente agradezo a facilidade que se está dando en canto á chega de documentación que se solicita. Xa digo, creo que é un mérito de todos, empezando polos que exiximos e continuando polos que están no goberno, que son os que nos facilitan esta documentación. Dito isto, e entrando nos puntos en cuestión, vemos que se nos trae un cuarto recoñecemento extrajudicial de créditos, o cuarto. Hoxe celebramos o 5º pleno ordinario do ano. Non sei se nos toca vivir un recoñecemento extrajudicial cada pleno ordinario, se nos vai tocar esa media. E isto o que nos leva a insistir, a volver a falar de que pasa
que o goberno local non dá ningún paso para falar de orzamentos. Porque é unha insistencia pleno tras pleno cando falamos de diñeiro, cando falamos da situación económica do Concello, cando falamos de recoñecemento extrajudicial de crédito, de suplementos de crédito, e o goberno local, ata este momento, fixo ouvidos xordos a ese chamado de atención que pasa para non dar pasos adiante á hora de empezar a falar dun orzamento. Por que? Por se alguén se esquece, orzamento 2022, prorrogado no 2023, prorrogado no 2024, e a este paso, indudablemente, estamos casi coa certeza de que vai ser prorrogado, polo menos inicialmente, no 2025. Si tiveramos que alegrarnos de algo, teríamos que alegrarnos de que o recoñecemento de crédito é inferior ás partidas anteriores e as facturas están máis actualizadas. Eu, en todo caso, creo que iso é algo a valorar positivamente, cousa que hai uns meses estábamos falando de facturas, do grosso de facturas de ano e pico atrás, en moitos casos, estamos falando de unha situación máis actualizada e de menos valor. Con independencia disso, non lle quitamos importancia ao que a final de ano poida haber pendente de pago e supoñemos que é por falta de cartos, indudablemente. Xa para primeiros de ano xa nos preocuparemos na parte que nos corresponde de pedir a información necesaria para saber onde estamos. En todo caso, nós, como en ocasións anteriores, non vamos pornos de frente coa posibilidade de que os fornecedores de servicios do Concello deixen de cobrar os traballos facturados, pero eu fago un chamado ao goberno local para ver se realmente demostran capacidade para mudar as tornas e empezar a falar en outro sentido do que é a economía do Concello, empezando, por suposto, polos orzamentos. Segunda quenda. Alex? Sí, bueno, respecto do que comentábamos compañeros do PSOE e do BNG, bueno, como ben saben, non é sinxelo facer uns orzamentos nun Concello, non é sumar 3 máis 3 e restar 2, é un traballo moi arduo que ten que facer previamente o Departamento de Intervención, e ademais temos que analizar todo o ano, non? Porque incluso hai un tema moi importante e que afecta moi importante ás arcas municipais, como é a recollida e tratamento de residuos, que hoxe está de actualidade co tema de Sogama, non? Por lo tanto, hai que analizar moitas cousas e evidentemente, dende o Concello, dende o Goberno Municipal, somos os primeiros interesados en poder levar adiante uns orzamentos de cara ao ano 2025. Agradecer a mostras de interese e agradecer tamén a proposta de colaboración explícita do Partido Socialista e sí que xa estamos traballando internamente nas liñas fundamentais do orzamento 2025 e, sí que nas próximas semanas sí que penso que poderemos estar en disposición e con datos xa concretos, porque ao final reunirse por reunirse tampouco é importante, non? Para poder analizar e intentar elaborar uns orzamentos. Evidentemente, tamén estamos abertos a que o Partido Popular aporte todas as suxestións e as boas ideas, inda que, supoño que o que farán será aportar en negativo como suelen facer. Tamén, quero agradecer a mostra de sinceridade de Salustiano no que respecta a transparencia, non? Nos dende sempre cumplimos coa legislación, aportamos a documentación que os distintos grupos nos solicitan, tanto sexa Partido Popular, tanto sexa BNG, tanto sexa PSOE, e máis, intentamos facelo ca máxima axilidade posible. E por decir un exemplo reciente, que son dous, non? O Partido Popular, no anterior suplemento de crédito, solicitou ver todas as facturas, estábamos falando de máis de 1000 facturas. Hubo un traballo previo moi importante, se colocaron esas 1000 facturas nun ordenador portátil, ese ordenador portátil puxese a disposición do Partido Popular,
e, pois, bueno, algún concelleiros do Partido Popular, non sei quen, porque evidentemente non me interesa quen fora, viñeron e puideron ver factura por factura todas as facturas, o sea que transparencia hai. E curiosamente solicitaron de novo esas facturas, fíxose o traballo técnico de seleccionar esas facturas, 800 facturas, colocáronse no ordenador portátil, puxéronse a disposición do Partido Popular, pero ninguén do Partido Popular viu a revisar as facturas. O sea, ao final, iso que lles importa ao Partido Popular, a transparencia, non? Fannos enfangar o Concello, atrancan o traballo diario para despois nin dignarse siquera a vir a revisar o traballo que estivan facendo para eles, non? Entón, bueno, é un exemplo, ao final, do que lle importa o Partido Popular, como vai o Concello e o día a día do Concello. Xa te comentei antes, Joaquín, as facturas sí que están non mintas, ao final, bueno... Ales 3 minutos xa pasaron. Vale, nada, acabo rápido. Bueno, pero eran 9, non? Porque dixemos que eran os 3 puntos xuntos, non? 3 máis 3 máis 3, non? No, eran 15. Sí. Nada, non vou a usar os 9. Nada, insistir ya a Joaquín que, a ver, as facturas están todas e o expediente está totalmente completo, senón, evidentemente, nos traería ao pleno. Tamén aclarar os expedientes no momento que se convoca ao pleno están bloqueados e nadie pode acceder a ese expediente, modificar cousas, eliminar, o sea, non digas aquí historias. Como ben sabes tamén, os expedientes son distintos para a comisión informativa como para o pleno. Non sei que documentos, non me lembro, había na comisión informativa, pero bueno, sí que teño aquí datos de débedas e tal, e seguramente a mellor o listado que había aí nese pleno incluía moitas facturas que teñen subvención, como por exemplo as do cambio de luminarias, que son facturas que de 100 e pico mil euros, facturas de 200 e pico mil euros. Entón, bueno, seguramente estarían esas facturas tamén incluídas, por lo tanto, bueno, evidentemente a cifra é moi jugosa e aproveitas para soltar esas cosas que dices. E pouco máis, ao final do que estamos falando de incorporar fondos propios do Concello provintes do remanente de tesorería e da creación dos tributos do Estado ao orzamento, seguir adiante coa xestión municipal, pagar as empresas que prestan os seus servicios e as persoas autónomas, e non estamos falando de outras historias, Joaquín, non inventes nin facas cousas raras. E sí que unha cousiña máis para aclarar tamén, no, da manipulación do Partido Popular, ou a mellor tamén é ignorancia, non o sei. A sede electrónica do Concello non a xestiona nadie do goberno, non a xestiono eu, non a xestiona a alcaldesa, non lle damos un botón para apagala, non lle damos un botón para encendela. Unha plataforma dunha empresa que aparte foi elexida pola Deputación de Pontevedra, que é público e que cada certo tempo fan tarefas de mantemento. Coincidiu que xusto tiñan tarefas de mantemento onte pola noite, evidentemente, pois bueno, tocou así. Tamén, claro, se pretendemos facer os deberes o último día, cando o expediente está disponible dende o lunes, pois corremos a veces estos riscos, non? Por lo tanto, bueno, non dende o Concello non apagamos nada, Santi, foron tarefas rutinarias de mantemento, así que, bueno, igual non o sabías, aclarocho para que non confundas a veciñanza. Sobre o que acaba de dicir o compañeiro Alex, fala de unha publicación que fixo Santi nas súas redes sociais que titulaba con letras mayúsculas e puña "Así é como non nos deixan ver a documentación do pleno de mañá", insinuando que esta alcaldesa está polas noites aí con un botonciño e non lle permite ter acceso a esa información. Creo que a aclaración era necesaria e, bueno, eu tamén teño que dicirche, Santi, que de moi mal alumno, de moi mal estudiante, preparar un examen o día anterior. Hai que traer un poquinho máis preparado e se actualiza a páxina da sede electrónica, non culpar a alcaldesa de que algo está facendo. Era necesario aclarar isto porque nas redes sociais se nos enche moito a boca de cousas. Segunda quenda, Joaquín. É tanto que se enche, señor alcaldesa, é tanto. Mire, eu non minto, señor Alejandro. Este é o listado. 1.187.000. Este é un PDF. Vostede me está falando dun Excel. Este é un PDF. Estaba sin PDF. E así se imprimiu. Este PDF non está.
Non está. Usted me está falando de Excel. Nada máis. Ben. Xa che dixen que non lle... Por certo, que volvo a repetir, suma 1.187.000. O listado que usted está dicindo, creo que eran 800 xa, se mal non lembro. Pero non coincide cos 607.221 que é o suplemento de crédito. Eso non hai ningún listado que coincida. Bueno, de acordo. No, eu non estou mentindo. Ainda non me dixo onde está este listado. Ainda non me dixo. Eu non minto. No, terxiversa, que peor. Ou usted, mellor alcaldesa. Usted sí que terxiversa é moito. É moito. E non entremos nese debate porque entonces creo que vai quedar mal parado. No, podemos entrar cando Mire, que non. falaba usted que confundimos a democracia, non sei que tontería dixo aí. Mire, nadie dixo que o seu nomento fora ilegal, ni moito menos, Nós creo que dicen ben claro, que dicen, entre comillas, que entendemos que a votaran, pero entre comillas, entendemos nada máis, nadie dixo que fora legal. Ahora, usted sí que está tergiversando. Como sempre, cando non lle gusta escoitar algo, hai que darlle volta. Eu, polo menos, non digo que usted dice tonterías. Hai que darlle volta. Teño máis educación. Hai que darlle volta. Teño maior educación. Mire, señor Surso, bueno, non sei se cree que chame Surso ou Jorge, porque na convocatoria pon Jorge. Non sei, é indiferente. Vale, pois Surso. Vale, pois Surso. Home, que usted me diga que non votaron a alcaldesa, eso témolo claro todos, pero o seu grupo, as dúas persoas que formaban o seu grupo por aquel, si o votaron. Entendo que seguirán a mesma línea, ou non está de acordo. Se non está de acordo, sabe o que ten que facer. Ella así de fácil. Bueno, como usted recalcou que non o votou, que non a votou, bueno, despois dixo que estaba de acordo ca nosa intervención. Entenderá que apoyará entonces a nosa postura. Usted acaba de dicilo, que estaba de acordo con no que dixemos na nosa intervención. Quero entender que apoyará a nosa posición. Vamos ver onde se sitúa, ou se sitúan onde hai que situarse, ou de perfil, igual que dixemos na primeira intervención. Pouco máis que dicir. O señor Soluciano se ve que está de acordo con todo o que dixemos antes, que non replicou nada. Entendo que está de acordo con todo o que manifestamos antes. Gracias, alcaldesa. Segunda quenda, Partido Socialista. Falei que estaba de acordo con algunhas das críticas, sobre todo nas que se refería a nós. O sea, as nosas críticas que debíamos facer a eles por o tema do goberno. Bueno, eu tamén quería decir que a veces, sobre todo a nivel municipal, se vai moito de presidencialista o sistema político español que é o saibe parlamentario. Hai unha... Está antes o poder legislativo co executivo. Ainda que teñamos manía todos de ser excesivamente presidencialistas. Bueno. Grupo... Listo, Xurxo? Tes tempo, Grupo mixto, Venega. Bueno, eu, vamos a ver, gustaríame dicirle ao señor Rodríguez Canosa que por mal que se elaboren os novos orzamentos, sempre nos aforrarán cuestións como as que estamos debatindo. Sempre nos aforrarán, porque nunca serán peores uns orzamentos non ben confeccionados ou porque teñan erros no seu decorrer, no transcurso do ano, a estar falando uns orzamentos de hai 3 anos, que vamos camiño de 4 anos con eles. Señor Núñez Troncoso, eu podo intervir aquí de cando en vez falando do que vostede expón, pero eu non veño aquí, en principio, a documentación que temos non la pasa ao goberno municipal, e eu non veño aquí a discutir co Partido Popular das intervencións do Partido Popular en esta materia. Si quere, entramos, pero en moitas cousas podemos estar de acordo. Podemos estar de acordo en que hai que mellorar. A cuestión é, seguramente, que vostede sempre está botando a cana
Pero, bueno, o anzol sempre lle cae en seco, nunca hace a tina coa auga, que lle vou facer? Paciencia. Última peche, Alex. Sí, por pechar, bueno, non podo deixar no aire o que dixo Joaquín, no? Os listados están en Excel, claro que sí, o sea, aquí este pleno nos reclamou que puxéramos os listados en Excel para que viñera o concepto máis e traense en Excel, evidentemente, como lle digo, está bloqueado, as facturas están todas aquí e permítelle que diga que nun suplemento de crédito o que se fai é suplementar partidas orzamentarias, Joaquín. Aquí non vimos a aprobar facturas e hai partidas orzamentarias que incluen facturas, pero hai partidas orzamentarias que se van a aprobar neste suplemento de crédito, que supoño que o saberá porque lea o expediente, que, por exemplo, é para facer fronte ao aumento dos xuros bancarios do BBVA. Está aquí no expediente. Ou para facer fronte tamén ao pago da proposta de órganos colexiados que cobran os concelleiros e as concelleiras que non están no goberno. Supoño que iso miraría no expediente. Por lo tanto, todas as facturas están, todas as partidas orzamentarias a onde vai aplicado este suplemento de crédito están, por lo tanto, bueno, deixe de mentir e de intentar enganar a veciñanza. Si, podes intervir. Non che vía intención de falar que estabas escribindo. Tes a túa quenda, adiante. Hombre, se encadece mentre se escribe non se pode falar, eu por menos non son capaz, os mellor si, ten os seus dotes, igual ten os seus dotes e capaz. Eu, non. Mire, nada, sabe para comentarle, señor Alejandro, sus bancarios. Hombre, sí. Usted me quere justificar que este suplemento é todo os anteriores que polo incremento dos xuros bancarios. No, estoy diciendo que se van a pagar tamén incremento dos xuros bancarios. No, xa. Que non estaban previstos inicialmente no nivel. Bueno, pero se vai a ter unha partida. Usted trae ese punto e a mellor podríamos estar de acordo, o mellor. Pero está incluído. Pero, si nadie di que non está incluído, can lle dixo o contrario? Entendeu? Eu non falei de xuros bancarios hasta ahora. O sea que non pudo entender eso, lo que non o dixo hasta ahora. De mentir, usted sigue que a súa reterina a mentir, pero nunca me deu un dato en donde mentira. Algún documento? Tendrá algún documento, digo eu. Lo que para chamarlle un mentiroso tendrá algún documento que o avale, porque senón, pois, mire, ten un problema, alá vostede. Listo? Sí. Moi ben, pois pasamos á votación. A proposta de alcaldía no punto 2 é a aprobación inicial do expediente de suplemento de crédito número 2/2024. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante este punto. Outra vez? Sí, empate. Repetimos entón a votación. Votos a favor? Abstencións? E votos en contra. Agora si sai adiante co voto de calidade da alcaldesa. Pasamos ao punto 3, a proposta desta alcaldesa de aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario número 2/2024. Votos a favor? Abstencións? E votos en contra. Repítese de novo a votación. Votos a favor? Abstención? Votos en contra. Sai adiante a proposta da alcaldía ao contar co voto de calidade. E o último expediente en votar, o 2238, a aprobación de recoñecemento extrajudicial de créditos número 4/2024. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Repetimos a votación. Votos a favor? Movemento Salcede PSOE, abstención do Grupo Visto BNG e votos en contra do Partido Popular. Sai adiante tamén este cuarto punto e para min creo que estamos de noraboa. Incorporamos este remanente, o orzamento que nos vai permitir afrontar o pago de facturas das diferentes empresas e autónomos e autónomas do noso Concello. Pasamos ao punto número 5, expediente 2225/2024, aprobación inicial da ordenanza municipal de circulación. Vai defender este punto o concelleiro de tráfico
Álex, unha ordenanza da que partimos do 2005, publicada no 2006, e que por cuestións de adaptación á legislación e porque a realidade social do noso Concello é outra, moito ten cambiado Salceda, aposta pola mobilidade, espazos para as persoas, sostenibilidade, polo tanto, era sen tempo traer unha nova ordenanza municipal de circulación a este pleno. Álex? Pois sí, hoxe, bueno, traemos a aprobación deste pleno municipal unha nova ordenanza, non? Anterior estaba moi desfasada, unha nova ordenanza municipal de circulación. Como ben dixo a alcaldesa, actual xa do ano 2006, bueno, era preciso unha profunda actualización, non só modificar 4 datos, non? Polo tanto, a opción escollida é a de elaborar unha nova ordenanza e derogar a anterior. Sí, un pouco incidindo no que comentaba a alcaldesa, bueno, creo que toda a veciñanza teno claro, no, que no ano 2007 Salceda de Caselas comezou unha nova época, non? Unha época de cambio e unha época na que unha das características, entre moitas máis importantes, foi a de ir pouco a pouco devolvéndolle o espazo público á veciñanza. En detrimento dos vehículos que eran predominantes naquele momento, pois comenzouse a facer, pois, bueno, pequenas humanizacións, pequenas e grandes no resultado peatonalizacións, como nesta Praza do Concello, e que días como hoxe podemos ver como me atrevo a dicir centos, pero vou dicir decenas ou dúcias de nenos e nenas xogan tranquilamente nesa plaza sin ter que estar preocupados porque pasen vehículos ou non. Estas accións e que podo dicir e penso que Salceda foi pioneira nestas, igual que foi pioneira no establecemento de aparcadoiros disuasorios por toda a vila e que podemos ver como concellos da contorna foronnos copiando posteriormente, foise complementando, pois, bueno, posteriormente xa con acordos como, por exemplo, a aprobación do PEMUS, no? Do Plan de Mobilidade Urbano Sustentable e, pois, xa uns anos despois e máis reciente, a adhesión que fixo o Concello de Salceda de Caselas á rede Ágora, no? Todo, pois, un pouco encamiñado neste sentido de, pois, que sexa unha vila máis amable que as persoas, con menos tráfico, con menos coches que ao final producen, pois, ruidos, producen contaminación e ao final, bueno, pois, é un pouco non tan agradable como pode ser agora. E é sabido tamén, e así se trouxeron a este pleno, diferentes proxectos para seguir na liña de humanizar. E podo afirmalo, non? Que, e non sei se o meu compañeiro de mobilidade igual me tira das orellas, non? Pero, bueno, realmente é a idea deste goberno, pois é seguir pouco a pouco, a mellor, ahora xa temos bastantes rúas humanizadas, pois, bueno, seguir pouco a pouco apostando por esta recuperación do espacio público, priorizar sempre o tráfico peonil e os peatóns. Pero, bueno, tamén, como dixen, sempre na medida do posible, non vamos a facer tolerías con estas cousas, non? E como se dixe xa en outros plenos, falarase antes de facer esas organizacións. De todos estes cambios que se viviron en Salceda particularmente, e depois temos que falar tamén de cambios legislativos no Estado, no Código de Circulación e en outros moitas máis regulamentos, tamén, pois, as novas, digamos que, formas de mobilidade que pouco a pouco foron chegando ás nosas vidas e que hoxe xa figuran no día a día, pois é a necesidade de facer esta nova ordenanza, non? Por entrar nos puntos máis importantes desta nova ordenanza, pois, bueno, nesta unha das cousas que se fai é regular o uso dos vehículos de mobilidade persoal, non? Que son estas novas formas de moverse que temos. E que, bueno, nestes novos vehículos de mobilidade persoal están incluídos, pois, os máis famosos e que máis todos coñecemos, que son os patinetes, non? Os patinetes eléctricos. Na liña do que se ven, pois, traballando e desenvolvendo en diferentes concellos e un pouco a liña que marca a Dirección Xeral de Tráfico, pois, isto, entre as regulacións que se fan destes vehículos, que, bueno, que só poderán circular
polas vías públicas, pues, entre outras cousas, terán que utilizar casco, terán que ter unha idade mínima e terán que ter, pois, usar elementos reflectantes no caso de que se rice de noite ou en condicións meteorolóxicas adversas, non? E desta forma, pues, bueno, regulamos un problema, non? Outra das cuestións importantes tamén desta ordenanza é pues, esta regulación e darlle un encaixe legal ao establecemento de novas zonas de aparcadoiro limitado no tempo. No? Tamén neste pleno se nos solicitou pues, que se crearan zonas de... Ahora mismo contamos ca hora, no? Ca zona azul, que de máximo de hora e media de poder aparcar, bueno, solicitousenos que pues, se fixera pues, menos tempos, non? Pues, bueno, tamén ben recollido na ordenanza xa, digamos que o marco para poder desenvolver novas zonas de aparcadoiros limitados no tempo, chamémoslle zona azul, perdón, chamémoslle zona verde, zona laranxa ou zona vermella, e tamén pues, para legalizar ou dotar de regulamento distintas zonas de aparcadoiros que se foron desenvolvendo na vila, como por exemplo os aparcadoiros limitados pues, para as farmacias, ou mellor pues, aparcadoiros que se poden limitar para outros casos puntuais e que sexan, digamos, un pouco en beneficio social de toda a vila. Tamén outras das novas realidades que nos truxo esta xa un pouco máis recente e que se regula nesta ordenanza é as modificacións que se fan na carga e descarga, non? Pues, bueno, todos sabemos que nos últimos anos aumentaron exponencialmente os servizos de paquetería, o comercio online e ao final, bueno, todos vemos moitos vehículos a diario circular polas nosas vías, non? Por esta forma ampliamos o horario da carga e descarga para darlle unha maior flexibilidade a estes vehículos de reparto e a todos os vehículos, evidentemente, de carga e descarga, e incluímos tamén, pois, nas reservas para carga e descarga os sábados pola mañán para que poidan tamén, pois, realizar estas tarefas. Estas son así os puntos máis importantes. Bueno, evidentemente, pois, hai moitas máis outras puntos que se modifican e que se engaden, porque non estaban recollidas na anterior ordenanza. Se tedes calquera dúbida, preguntade, comentade, que non haberá ningún problema en aclarala, pero bueno, limito que estes son os máis importantes. En definitiva, unha nova ordenanza pues, adaptada ao ano 2024 no que vivimos e que ademais pues, tamén recolle supostos pues, que se poderán dar incluso no futuro próximo, no? A idea é facer unha ordenanza para que este en vigor durante moitos anos, que non teñamos que estar modificándoa cada 2x3 e que estableza pues, as reglas e a circulación de Salceda de Caselas durante moitos anos. Unha ordenanza que, bueno, un expediente que conta cos informes favorables de Secretaría e tamén co informe favorable do oficial da Policía Local, no? Co persoa coa que esta ordenanza se desenvolveu conxuntamente e que tamén, pues, públicamente teño e quero agradecer pois, todo o traballo que fixo, o asesoramento e a predisposición que tivo sempre para levar adiante este texto e para que podamos traer aquí a este pleno. Iso. Hasta aquí a miña primeira ronda. Se tedes calquera consulta ou calquera suxestión, pues aquí estamos. Partido Popular. Boas tardes a todos e todas, público presente, membros da corporación e tamén os que nos siguen a través das redes sociales. Para o noso grupo, a seguridade é un deber básico de todos veciños e veciñas, xa sexa a seguridade cidadá, xa sexa a seguridade vial. Seguridade vial que debido ás novas formas de mobilidade que van surdindo, modificacións legislativas en materia de tráfico e transformación da rede viaria a favor dunha mobilidade máis sostible, require e necesita unha adaptación a ditos cambios. Cambios que requiren a concienciación tanto de condutores de vehículos como peóns, así como dotación de máis medios á policía local e, como non, melloras na rede viaria, tales como asfaltados, sinalizacións e limpeza. O Grupo do Partido Popular vaise abster a aprobación desta ordenanza, xa que consideramos que é mellorable, polo que durante o período de exposición ao público desta vamos a presentar emendas de mellora ao texto definitivo para que volva ao pleno e aí sexan recollidas e aprobadas as máximas inquietudes e propostas dos diferentes grupos e colectivos salcedenses. Moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, entendo que simplemente o máis
o máis a destacar nesta ordenanza municipal é a introdución do tema dos vehículos de transporte persoal, os patinetes e esas cousas que no 2006 evidentemente non os había. E a cuestión, que foi a duda que expresei un pouco na comisión, é saber hasta que punto vai aumentar a cantidade de patinetes e dese tipo de transportes na localidade. E si que vexo que si ben está ben, hai unha serie de sitios onde se lles proíba aparcar, si aumenta a cantidad deles, o que haberá que prover é sitios para o seu estacionamento, o mismo que as bicicletas, que, bueno, hai uns anos tamén se falaba de que iba a aumentar de maneira exponencial o tema das bicicletas eléctricas. Me dá a impresión de que tampouco o aumento foi nin está sendo tan grande. E bueno, en canto, si, concordo co dito polo compañeiro do Partido Popular, seguridade vial, medios á policía local, pois completamente de acordo. Me entendo que é algo que hai que consensuar un pouquiño entre todos, tampouco lle vexo maior, non sei, ao que lin tampouco lle vin nada que me disgustase, e si, supoño que será mellorable, que haberá que ter en conta o que digan todos os colectivos. E bueno, comentou, creo que Alex, disculpa, o tema da rotación intensiva. Lembro que hai uns anos que foron a proposta do Partido Popular, se non me engano, Santi, refresca a memoria, cando nos propuxeras os comerciantes o tema de ter unha zona de 15 minutos ou algo así. Lembro que eu defendín na Asamblea CISE, curiosamente, a ningún dos comerciantes lle gustou. O sea, bueno, concordo co dito, haberá que velo entre os colectivos. Lembro que, sí, curiosamente a mí sí que me gustaba o tema de zona de 15-20 minutos, pero creo que naquel momento estamos falando de hai 6-7 anos, pode haber máis. Creo que era o único que lle gustaba de todos os comerciantes. Entonces, bueno, concordo en que haberá que engadirlle as propostas dos diferentes colectivos. Grupo Mixto, Benega. Bueno, nos imos proporlle ao goberno local que retire isto de punto de orde do día. Primeiro, porque con 94 artigos, 2 disposicións adicionais, unha final e unha derogatoria, a maioría palla. A maioría do que aquí hai é palla. Quer dizer, hai unha recopilación de legislación a respecto da Lei Xeral de Tráfico e da Lei de Seguridade Vial, pero polo resto o único que se observa a maiores é o cometido sobre vehículos de mobilidade persoal, que se fora por iso se podría traer un engadido á actual ordenanza ou pasar isto a todos os grupos para que revisen isto con calma, porque isto sinceramente non hai por onde collelo, e vou expoñer por qué. Primeiro, e de entrada, as lavazadas que se lle dá a lingua galega, no texto. Pero bueno, seguimos. Aquí hai artigos que están repetidos. Hai parágrafos que están repetidos. No artigo 27, por exemplo, prohibición de estacionamento. Prohíbe o estacionamento nos casos e lugares seguintes, en todos os descritos no apartado anterior do presente artigo. Que alguén me explique, lendo isto, a donde vai parar. Prohíbe o estacionamento cando se efectúa en dobre fila sen condutor. E se é con condutor, podese aparcar en dobre fila. Parágrafos enteiros repetidos. Os condutores de vehículos de mobilidade persoal están obrigados a utilizar casco nas condicións reguladas nesta ordenanza no artigo 49. Bueno, despois miramos o artigo 49. Definición de peón.
Tamén teñen a consideración de peóns que se empuxan ou arrastran un carriño infantil ou dunha persoa con discapacidade de cualquier outro vehículo sen motor de pequenas dimensións. As persoas con discapacidade que circulan ao paso nunha cadeira de rodas ou con ou sen motor. E logo, no artigo seguinte, persoas asimiladas á condición de peón. Será persoa asimilada á condición de peón quen empuxa ou arrastra un carriño infantil, o sea, repetíndose o anterior. Imos ao artigo 37, prohíbese deixar animais soltos en calquera clase de vía ou nas súas inmediacións, sempre que exista a posibilidade de que estes poidan invadir a vía. E se non invaden a vía, pódese deixar animais soltos en calquera lugar. Os excrementos dos animais non poderán quedar depositados na vía pública. Isto está repetido en outro apartado. Isto é do artigo 37, no artigo 38, os excrementos dos animais non poderán quedar depositados na vía pública. Repetido. No artigo 39, con carácter xeral, prohíbese o emprego de dispositivos sonoros con fins de propaganda, reclamo, e a min me gustaría que se me aclarase se isto é todo tipo de actividade sonora en canto ao uso de altofalantes ou se a partir de agora, para as campañas electorais, vai haber que solicitar autorización. Non vai a ser que se nos cole por aquí algo e algún día se nos diga usted anda irregularmente a partir do establecemento desta ordenanza. Di, con independencia da mensaxe que conteñan, queda igualmente prohibida a publicidade mediante a utilización de vehículos portadores de carteleiras ou publicidade estática. Outro tanto sobre o que acabo de decir. Isto afecta as campañas electorais. Ben, as bicicletas deberán estar provistas de timbre. Eso di no artigo 43. No artigo 45, as bicicletas terán que levar timbre. Ben. Outras normas de circulación de bicicletas. Como norma xeral se proíbe transportar a outra persoa excepto o disposto no parágrafo anterior. O parágrafo anterior di circular co vehículo sobre unha roda. Eu creo que, sinceramente, isto necesita un repaso desde o primeiro e último artigo. Desde o primeiro e último artigo. Espacios especiais para a circulación de bicicletas. A súa quenda de 5 minutos xa pasou. Non sei se ten moito máis que decir. Se non, agarde a segunda. Sí, vamos a ver. Vou resumir. A parte da pouca palla e pouco contido, como ordenanza impresentable, polo que acabo de expor. Se é polos vehículos de mobilidade personal, eso apañábase con un engadido á actual ordenanza. Prácticamente todo se centra nas vías urbanas, porque cando fala de vías interurbanas había que definir que se entende nunha ordenanza municipal por vías interurbanas. Son as pistas das parroquias, porque casualmente nos queda atrás un apartado importante do territorio como son as pistas parroquiais, onde nós entendemos que se debía controlar tanto a dispor os límites de velocidade por unha banda e logo límites de vehículos con carga. Límite de vehículos con carga. En todo caso, a ordenanza tamén pasa de falar das prazas rotatorias, algo que se aprobou neste pleno. Nos propomos de que, para facer algo en condicións, se retire da orde do día. Moi ben. Pasouse vostede 1 minuto e medio de tempo establecido. Eu sí que lle vou decir unha cousa. Teño, ademais, coñecemento de primeira man que o oficial de policía dedicoulle horas de traballo. O que vostede acaba de denominar palla. Eu confío sempre no criterio técnico do persoal do Concello. E igual que dixo Alex, agradezolle inmensamente o traballo feito polo oficial de policía. Segunda quenda, Alex. Sí, bueno, non sei, bueno, voume centrar no alegato que fixo Tano Salustiano, que, bueno, penso que non estuvo moi acertado. Bueno, como ben dixo o Partido Popular, e é o máis razonable,
E o que se suele facer nestes casos é, bueno, pues, estudiar aí no período de alegacións, presentar alegacións que se traerán a este pleno para a aprobación definitiva. Por lo tanto, bueno, evidentemente, anímolle o Grupo Mixto a que presenten todas as aportacións e alegacións que estimen oportunas e, pues, si detectan erros ou lavazadas a lingua, que me diga cales que hai que correxir, pues, bueno, correxiránse sin ningún problema. Nun documento de 62 páxinas, seguramente que cometimos algún erro gramatical, ortográfico, eu revisei na palabra por palabra, seguro que se me pasou algún. Teño que dicir, Salustiano, que vostede seguramente sexa perfecto coa lingua, eu non o son, a veces se me cuelan cousas como o que ben dicho de Cabaña, que, bueno, que igual habría que modificalo por verea, non hai problema ningún e xa o teño apuntado. Ben, dígolle, bueno, isto é unha aprobación inicial, bueno, decir que unha ordenanza, que é lei, que é legislación, decir que palla, bueno, non sei se dirá o mismo das leis que aproba os organismos autonómicos ou que aproba o Estado, non? Eu penso, e polas leis que existen por aí, que tanto unha ordenanza como unha lei nunca é redundante, ou seja, hai que recoller todos os supostos e repetilos as veces que faga falla para que quede todo ben claro e para que non existan ningún vacío legal e que a hora de, por exemplo, de interpretar algo, pues non estea claro cal é a interpretación. Isto pasa con calquer ordenanza municipal, con calquer lei autonómica, europea ou estatal. As sancións baseanse en artigos, por lo tanto, moitas veces sí é obrigatorio e é necesario repetir en distintos artigos o mesmo. Bueno, se a vostede lle parece palla, bueno, non veño aquí non vimos aquí a fardar dun documento de moitas páxinas, simplemente vimos a falar dun documento que pensamos que recolle todos os aspectos necesarios para sobre todo, dotar de resposta xurídica e digamos, de acompañamento xurídica a calquer actuación que poida facer a Policía Local de Salceda, por lo tanto, un pouco darlles cobertura e que non se atopen en situacións de que teñan a mellor que interpretar artigos porque non estean completamente escritos. Despois, o que dixo das eleccións, bueno, xa veixo que ao final debe ser o que máis lle preocupa, non? Como lle pode afectar isto ás eleccións ao seu partido político. Bueno, evidentemente, na ordenanza hai casos autorizados, e máis, as eleccións veñen autorizadas pola Xunta Electoral Central e de Zona. E tamén, insisto, os grupos políticos temos que ser os primeiros en dar exemplo. Se nós non damos exemplo cos nosas accións, evidentemente, despois non lle podemos pedir á veciñanza que cumpla unhas normas. Eu lembro, bueno, pois, desgraciadamente, sí que lembro, pois, ver cartéis do Bloque Nacionalista Galego colocados en lugares que non correspondían para a propaganda electoral. E máis, incluso, che mandei un WhatsApp un día afeándoche a colocación dun cartel nun espazo que non era o idóneo para colocar un cartel. Bueno, penso que nós debemos ser os primeiros en dar exemplo se queremos, pois, exixirlle exemplo e crear normas. Un pouco máis que decir, iso, insisto, penso que unha ordenanza nunca debe ser redundante, insisto, no traballo levado a cabo polo Goberno Municipal e especialmente polo oficial xefe de policía de cara a facer esta ordenanza. E remato con unha das cosas que he dixo, que decía que se ten condutor non é dobre fila e que se hai condutor non é aparcar, senón que é parar. Acabou o seu tempo, Ale, segunda quenda para o Partido Popular. Non vas a facer uso dela? Moi ben. Partido Socialista. Simplemente dicir que, bueno, entendo que é unha aprobación inicial que vai ser, bueno, exposta para alegacións e si que pediría ao Goberno Municipal, a quen corresponda, animar os colectivos e informalos de que presenten as alegacións e o que consideren oportuno e que sea modificado cando volva ao pleno da maneira que sexa conveniente, tendo en conta as propostas dos diferentes colectivos. Nada máis. Grupo Mixto, BNG. Bueno, como parece pouco que dixen antes, no apartado de infraccións leves de circular sin ter idade mínima permitida para un vehículo de mobilidade personal. Nas infraccións graves, circular cun vehículo de mobilidade personal sin ter a idade mínima permitida, o sea, aplícase o leve ou grave.
Infracción grave, non respetar os límites de velocidade regulamentariamente establecidos. Infraccións moi graves, non respetar os límites de velocidade regulamentariamente establecidos. Realmente pretendemos que a ciudadanía veña a corrixir este despropósito? Bueno, como parece ser que o señor Salustiano é experto en circulación e tráfico, imos a votar a súa proposta de deixar sobre a mesa este punto, porque así o teño que facer. Votamos entonces a favor de deixar sobre a mesa este punto. Votos a favor? BNG? Abstencións? Partido Popular? Votos en contra? Movimento Salceda e PSOE. Polo tanto, vamos proceder a votación deste punto, a aprobación aprobación inicial da Ordenanza Municipal de Circulación, e o que se propón a este pleno é aprobar inicialmente a Ordenanza Municipal de Circulación e, segundo, someter o texto a información pública e audiencia das persoas interesadas con publicación no Boletín Oficial da Provincia e o tableiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola propia corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións no período mencionado, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Votos a favor desta aprobación inicial? Abstencións? Votos en contra? BNG. Sae adiante esta aprobación inicial e agora pasamos ao punto 6, que é o expediente 1805/2024 e trátase da ratificación do apartado primeiro da resolución número 2024-1323 de aprobación do proxecto de sinalización da rede municipal de micropaisaxes. Vai defender este punto o concelleiro de Turismo, Marcos Troncoso. Adiante. Ben, boas tardes a todos os membros e membras da Corporación Municipal e aqueles veciños e veciñas que nos ven que nos escoitan dende a sala e dende a canle de YouTube. Un poquinho por contextualizar, o Concello de Salceda de Caselas concurriu a convocatoria da Axencia de Turismo de Galicia para unha concesión de subvención a concellos de menos de 10.000 habitantes para a mellora das infraestructuras turísticas. Bueno, ao final a subvención foi concedida por un importe de 29.909 euros con 69 céntimos. Ben, o proxecto que nos presentamos pretendía poñer en valor unha gran diversidade de recursos turísticos, non? Espazos naturais, singulares, camiños, sendas, tamén patrimonio etnográfico e recunchos con unha elevada beleza singular, non? Para conformar o que nos consideramos unha rede de micropaisaxes. A rede de micropaisaxes é, por concepto de definición, e paso a ler, non, que significa un micropaisaxe. Micropaisaxes son pequenos lugares atractivos e moi achegados ao observador, tanto que podemos mesmo tocalos, ulilos e escoitalos, que nos transmiten sensacións placenteiras e mesmo beneficios para a nosa saúde. Ben, o primeiro que fixemos foi unha proposta sacando todos os espazos singulares, espazos naturais do inventario dos espazos naturais de Salceda de Caselas. Fixemos esa primeira proposta á empresa que nos desarrollou este proxecto. E un poquinho, bueno, pues a partir desta primeira proposta, eles escolleron 22 espazos, que eran os espazos que eles consideraron que cumplían con ese, digamos, ese concepto de micropaisaxe, non? Estiveron durante unhas semanas paseando por Salceda de Caselas, un pouco polos espazos que nos propuñamos e tamén por aqueles outros que eles consideraban que podían encaixar dentro do que se considera como un micropaisaxe. E, bueno, nos o que lle dixemos é a condición que recollesen a puntos singulares de todas as parroquias, non? Queríamos que nesta rede de micropaisaxes estivesen representados todas as parroquias. Ben, en sí o proxecto que consiste en crear, como dixen, unha rede de micropaisaxes en cada unha destas 22 emprazamentos o que se fai unha localización, unha sinalización con unha baliza
ou unha placa, dependendo do sitio que teñamos no emprazamento, e un panel informativo que está na senda do Caselas, nas Pontes, no inicio da senda. Que se falle nesas balizas, o que se crea é unha codificación en QR que nos leva a unha páxina web, que é a páxina web do proxecto, onde nos explica un poquinho cal é a singularidade destes espazos, porque se consideran un micropaisaxe interesante para ver, para coñecer, e ao fin o que se trata é crear un conxunto de digamos, unha ruta que nos leve un poquinho por aqueles espazos máis bonitos e máis singulares do noso concello. Eso é unha subvención que é concedida o 100% do seu financiamento, é dicir, non nos costa ni un euro ás arcas municipais. É un proxecto que foi aprobado por decreto de alcaldía e que se trae para a ratificación por parte do Pleno. E, pouco máis, calquera dúbida que teñades, ahora as aclararemos. Moi ben, pois primeira quenda, Partido Popular. Ben, se non entendi mal ao concelleiro, dixe vostede que foi a empresa quen escolleu os espazos. Non dixo iso. Non? Non. Entendín eso. Non, que se lle fixo unha proposición inicial por parte do Concello e que despois a empresa viu aqueles espazos que mellor encaixe teñen. Sei que dice isto polo que dixen en unha comisión que a decisión foi político-técnica e sigo mantendo. Adiante. Mal, digo por un expediente que pon que partimos dunha primeira proposta feita polo Concello. É o que pon no expediente, non é mesmo. Igual o que fora a empresa. Aquí pon primeira proposta feita polo Concello. Mal, quería saber se os traballos xa se remataron ou non. Digo porque o lunes en comisión se nos dixo que ainda non estaba, que quedaban pequenos flecos, pero que estaban sin rematar. O lunes na comisión dixemos que probablemente ese día se rematarían, de feito xa están rematados os traballos. E nos que me dixeron que faltaban varios elementos por varias analíticas por se foi que se non sei que estaba rematando, pero o lunes non estaba rematado, por eso pregunto. Efectivamente. Ben, pois este é outro claro exemplo de como se xestiona neste Concello. Ben, é certo que se percibía unha subvención que entrou no Concello no mes de abril, unha subvención da Xunta de Galicia por 29.900 euros que va incluído o concelleiro de área, cubre o 100% do traballo. Ora, o plazo para justificar e para rematar a obra é hoxe. Pero que xa falamos en comisión, ese proxecto, a competencia é deste pleno para aprobala. Non sei se ustedes xa remataron, xa remitiron a documentación justificativa ou non, porque xa se remitiron justificativa, entendo que está incompleta porque o competente para aprobar ese proxecto é o pleno. Por lo tanto, ou se remata o plazo ás 12 da noite e eso está sin aprobar. Ou dito de outra forma, aquí tamén empezamos a casa polo tellado. Empezamos a casa polo tellado. Primeiro facemos a obra, facemos a casa e despois contratamos o proxecto e aprobamos o proxecto. O mundo ao revés. O mundo ao revés. Pero xa non pasa esta vez, xa ten pasado máis veces. Primeiro facemos a casa e despois aprobamos o proxecto. E se non se aproba o proxecto, hai que botar a casa abaixo. E despois, se isto é grave, máis grave é que non se dera a participación aos grupos desta corporación. Este grupo é o grupo mayoritario, representa máis dun 44% dos veciños de Salceda. Pero xa non digo que non deran a participación, que xa sabemos que non está nese plan, pero polo menos que lle dera aos grupos que nomearon a alcaldesa, pero que nin eso. Que nin eso. Ustedes realmente os están mingoneando, pero bueno, eses grupos. Mire, non se é unha subvención, como xa se dixo outro día, lógicamente, non vamos recitarla, pero se digo, vamos a absternos na aprobación deste proxecto, porque non se dan as condicións para nos poder apoiar este proxecto ao 100%. Como xa dixen, a forma como se está justificando
Outro, a forma como se escolleron os elementos sin darlle ninguna participación a este grupo. Partido Socialista. Como xa comentei na comisión, sí que, bueno, non teño nada que decir cos espacios escollidos, están ben, pero tamén podrían ser outros, e sí que voto en falta tanto comentar cos outros grupos como, bueno, na anterior legislatura estaban os consellos de participación cidadán ou xa directamente algúns colectivos de cada parroquia que pudesen participar un pouco máis na decisión dos espacios, simplemente. Grupo Mixto, BNG. Ben, desde o 28 de febreiro que saíron publicadas as bases, se o Concello realmente ia optar a isto, tivo tempo de abondo, nós non queríamos que o goberno local lle comunicase o BNG esta situación, pero cando menos que lle comunicase as asociacións, sobre todo as apegadas ao territorio, as asociacións de veciños e as comunidades de montes. De seguro que houberan feito achegas que enriquecerían este traballo. Deste xeito, o traballo queda pois entre o que a cabeza lleveu a xente do goberno local e o que o equipo técnico que elaborou o proxecto entendeu que era que podía entrar. Creo que se perdeu unha boa oportunidade de novo de ter en conta as asociacións do territorio, as asociacións veciñais, e de facer un proxecto bastante máis enriquecedor do que é. E a min gustaríame, cando se fan proxectos deste tipo, que casi sempre se fala para os que nos visitan e todo máis, de vez en cando tamén que se faga unha referencia á cantidad de xente residente neste concello que non coñece o territorio. É importante, hai moitos residentes, sobre todo na zona urbana, que non coñece o territorio e hai que referirse a él porque son os primeiros quizás aos que nos deberíamos dirixir, porque cando se coñece o territorio é cando se lle colle cariño. Segunda quenda, Marcos. Sí, ben, nos a primeira proposta que fixemos máis que unha proposta é unha relación dos espazos que temos en Salceda singulares. Nos enseñaron esa relación, eles visitaron todos esos espazos que creemos nos que eran singulares e eles, baixo un criterio máis técnico, pois ao final son expertos paisaxistas que nos dixeron, que nos recomendaron cales eran aquelas zonas que mellor cumprían co cometido deste proxecto en sí. Nos vimos, valorámoslo e creemos que era unha opción moi válida. Dito isto, é un proxecto aberto, un proxecto dinámico que leva a unha web, que a web do proxecto, que podemos incluir a calquera punto que consideremos oportuno, e se nun futuro hai unha segunda fase poderemos incrementar calquera punto que poida parecer que nos poida gustar ou parecer interesante, como digo. Non sei, ao final parece que unha subvención que conseguimos baixo unha xestión creo que bastante boa, porque é unha subvención que vai a concurrencia non competitiva, é dicir, tens que ser moi áxil na súa tramitación e que consto que o equipo que a presentou estuveron dende o minuto 1 superpendentes de ser o máis áxiles posible para acceder a esta convocatoria. Debemos ser, se non o primeiro entre os 5 primeiros concellos en tramitar esta subvención. Bueno, pues pareceme, lamentable, non, que ao final se veña aquí como unha xestión nefasta, penosa e da cal non se fixo partícipe. Bueno, pues eu penso que sí, como digo, é un proxecto que está aberto e que se pode continuar en diferentes fases e bueno, pues nos estamos, para ben ou para mal, estamos no goberno, temos que tomar decisións e temos que xestionar, e ese é o noso día a día. E pouco máis, o da aprobación, non podemos telo antes a aprobación este proxecto porque nós o que presentamos no seu momento foi unha memoria que houve que elaborar con certa premura. Presentamos unha memoria, a Xunta non lo aceptou, nos concedeu esa cuantía e o proxecto final pois entregou, creo que a principios de setembro, co cal no último pleno de agosto non o podemos traer. O tenemos agora, estamos dentro de prazo e os traballos están realizados.
temos un acceso dende a página web que xa está conectada, e acabo de velo fai un ratiño, creo que había algún problema seguramente por estes problemas de mantemento que hubo neste último día, que era cando estaban eles volcando toda a información, pero en calquer caso xa me aseguraron que esta semana quedaría listo, senón a partir do luns. Pero sí, os traballos están completados. Partido Popular. Se non yo mi mal, entendo que está sin presentar, sin Ponlle justificar. tempo a cero, por favor. E non, xa lle contesto eu, está xustificada en tempo e forma. Está presentada en tempo e Sí, forma. sí. Correcto. Espero que o do tempo a cero yo poño tamén para os compañeros do grupo, Sempre yo pongo. No, pero antes no. Como que non? No. Bueno, Ben. da igual, non vamos a discutir sobre esta Exacto. cuestión. Mire, señor concelleiro de Alia, non digo que non fixeran ben a xestión, solicitar e todo eso, nadie pon en duda eso. O que é evidente que desde que salió a convocatoria no mes de febreiro esperamos o último día e a última hora. Creo que houve tempo de abondo para executar, para adjudicar o traballo e facelo. Creo que houve tempo de abondo e non a esperar a última hora. A mí xa me gustaría despois, como justificou a señora alcaldesa esta subvención, se non hai acordo plenario de aprobación do proxecto. Xa me gustaría a min, por decreto, pero o competente é o pleno. O competente é o pleno. E falaba tamén o señor concelleiro de un proxecto aberto. Home, vale, de acordo, pode ser un proxecto aberto, pero aquí xa se podían recoller tamén as opinións, xa non só os do grupos, tamén como dixeron os demais dos grupos que formamos a corporación, senón dos demais colectivos. Falaba Salustiano das comunidades de Montes ou a asociación de veciños. Pero eu creo que eso non se recolleu ninguna opinión, ninguna. Colleron ustedes o criterio, ustedes o solo, ustedes se lo comieron, ustedes se lo guisaron. Ustedes solo. E aquí os demais, como se non existiran, non só o grupo, sino tamén as diversas asociacións que podían dar opinar e moito. Pouco máis que dicir. Nós vamos, como se dixen antes, vamos a absternos, repito, por non participar para nada neste proxecto e a forma en que se está justificando este proxecto. Partido Socialista? Grupo Mixto? Unha cuestión, pedir por favor que se corrixa a toponimia. Fixémolo xa desde a súa advertencia na comisión do luns. O único erro que detectamos foi a Picoña no lugar de Picoña e estaba en un informe do técnico. Vamos a pasar a votación. A Joaquín, a verdade é que nada lle sirve, ou seja, solicitamos unha subvención, se nos concede a través da Xunta de Galicia, neste caso da Axencia de Turismo, de maneira total, o 100%, se xestiona, evidentemente, claro que se xestiona e se toman decisións. Gobernamos, Joaquín, gobernar ten esas cousas. Gobernar ten esas cousas. Se fai o traballo, se xustifica e resulta que non lle vale. Bueno, pois non pasa nada. Algún día nos sorprenderá con algunha cousa positiva, seguro que sí. Votamos a favor entonces desta proposta ao pleno da adopción do seguinte acordo: aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Sinalización da Rede Municipal de Micropaisaxes no Concello de Sociedade de Caselas, redactado polo arquitecto Óscar López Alba en data 26 de setembro de 2024, ascendendo o total do orzamento de contrata a 28.472,02, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 4.941,77 e o presuposto sen IBE a 23.532,25 euros. Segundo, que se leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contrato do Sector Público. E terceiro, dar conta ao pleno na primeira sesión que se celebre. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor de Movemento Salceda, abstencións, PSOE, Grupo Mixto BNG e Partido Popular. Sae adiante a aprobación deste punto. Pasamos ao punto número 7, expediente 2032/2024, outra ratificación do apartado primeiro da resolución número 2024-1261 de aprobación do proxecto de instalación de elevador na antiga Casa Escola da Venda Nova,
a fase 3 do que actualmente chamamos Centro de Enfermidades Neurodegenerativas situado en Sanxurxo, Bendenova. Defende este punto a concelleira de Benestar, Selene. Boas noites a todos e a todas os que estades aquí presentes e aos que nos están vendo dende a casa. Neste punto vimos a ratificar o proxecto xa aprobado por decreto da instalación do elevador na antiga Casa Escola da Bendanova, o espazo que actualmente está cedido á Asociación Afaga, en o que se fai unha labor de prevención e tamén de acompañamento a aquelas persoas que están en risco ou que xa padecen Alzheimer ou algún tipo de demencia. Pasan semanalmente máis de 50 personas por ali, e ojalá que co paso do tempo sean moitas máis e podamos seguir aumentando os servicios tan necesarios. O presuposto deste proxecto sin IBE é de 20.270,72 euros e o presuposto final co IBE incluído é de 24.527,57 euros. Serán financiados con fondos da liña 1 do máis provincias e as actuacións que se desenvolveron neste centro se deron divididas en 3 fases, non? Unha primeira fase no 2020, cando se puxo en marcha, unha segunda fase que se está rematando na actualidade, que, bueno, se está levando a cabo co Obradoiro de Emprego, coa parte de albanelería e de carpintería, no que se está habilitando esa segunda planta, que, bueno, con toda a intención de que sexa utilizada para formacións, para asesoramento e acompañamento psicolóxico ás familias e aquelas persoas que o precisen. Habilítase así un novo espazo coa intención, como ben dicía antes, de que co paso do tempo poder seguir aumentando os servizos tan necesarios. E finalmente, esta terceira fase, que sería a colocación do ascensor para garantir a accesibilidade á totalidade do edificio de todas e todos aqueles veciños que así o precisen. Conta con informes técnicos favorables, a viabilidade urbanística e as autorizacións sectorais de patrimonio xa foron autorizadas no proxecto completo. Un pouco a descripción dos traballos que recolle este proxecto serían, traballos que consistirán na preparación do espazo mediante a retirada dos tabuleiros de melamina existentes nos ocos onde se vai instalar o elevador. A continuación tamén proceder ao revestimento interior deste oco do ascensor e pintado con pintura plástica lisa en cor branco. Procederase á instalación dun elevador de 2 paradas que conecta a planta baixa coa planta primeira. Realizaránse as conexións necesarias de electricidade, iluminación e toma telefónica a cabina. E, por último, rematarase cos traballos de revestimento de parámetros verticais en formación de manchóns e armarios de rexistro e coa colocación dunha porta metálica de 2 follas no armario de cadro de manobra do elevador. Un proxecto importante, dende logo, para todas aquelas persoas que padecen ou que están en risco de padecer, sendo tamén moi importante a labor que se realiza de prevención neste edificio. Desde aquí tamén aproveitar este momento, como tantos outros, para animar aquelas persoas de máis de 65 anos a participar no programa do Cultivamente. Habilitouse un terceiro grupo, quedan prazas disponibles e creemos que é fundamental traballar na prevención deste tipo de demencias e tamén instar a todas aquelas persoas que teñen algún familiar con algún tipo de demencia a que acudan aos servizos sociais municipais ou a este propio centro onde traballan as traballadoras de Afaga, que darán a información necesaria. Neste momento derivan a súa sede no Porriño con total certeza nun futuro, cando todas estas fases estén rematadas, tamén poderán ser atendidos psicolóxicamente en Salceda, non? Nada máis. Ben, Partido Popular. Sí, señora alcaldesa, se me permite, non podo deixar de pasar, antes de falar deste punto, as afirmacións que vostede fixo hacia a miña persona fai un intre neste pleno. Mire, vostede, de verdade, céntrese no que ten que facer
e deixe dar opinións sobre as decisións dos demais grupos do que facemos ou deixamos de facer, do que votamos ou deixamos de votar. A Joaquín nada lle vale, verdad? Fai un inter e o acaba de despetar porque vostede consideraba que os demais grupos iban a apoiar o punto anterior. Que votou BNG e PSOE e o Partido Popular? Abstención, verdade? Quen é vostede para dar opinións ou concrecións do que facemos ou deixamos de facer? Por tanto, un mínimo de respeto. Hai que ter moita cara, señora alcaldesa, hai que ter moita cara e cuajo para cada vez que se dirixa a min faltarmo respeto. E se dirixe un día que lle sale ese tit de riunllaz. Aflora en vostede eso. Vostede sempre terxiversando as intervencións, as opinións ou as votacións dos grupos neste pleno. Mire, será que lle molesta que os demais traballemos as horas que consideremos ou cando poidamos traballar? Porque mentre vostedes están aquí no Concello, os demais estamos traballando en outras ocupacións. E a iso, a vostede, nin a min, non lle importa respecto de que fai cada un no tempo do día. E, por tanto, se un traballa ás 10 da noite ou ás 11 da noite respecto das cuestións que veñen a pleno, é problema de cada un, non de vostede. Non de vostede. Será que lle molesta que este concelleiro, unha vez si outra tamén lle gana as eleccións contundentemente? Contundentemente. E non lle digo nada ao compañeiro Joaquín na súa parroquia natal, non na que vive, que non é Soutelo, por certo. Mire, descargamos os documentos cando poidamos, os días que poidamos, e o tempo que temos libre para dedicarlle ás cuestións que nos ocupan como concelleiros. Non todo o día como vostedes. Non nos dedicamos en tempos en as dependencias municipales facer TikTok que a nadie lle importa e resolve os problemas dos veciños. É unha risa, home, é unha risa. É unha risa. Por lo tanto, señores do goberno, menos TikTok e máis xestión, porque despois pasa o que pasa. E hai esa cariña así de sonrisiña, verdade? Cando é un téntico desastre todo o que... Onde están os presupuestos? Onde está o plan xeral? Onde está a licitación dos servicios que prometeron? Onde están as cuestións importantes que lle afectan aos acedenses? En canto ao punto que nos ocupa, como falta o respeto, mermullando toda a noite, dando opinións. Mire, señora alcaldesa, lle pido un pouco de respeto. Lle pido un pouco de respeto. Que está toda a noite murmuñando e falando polo baixo, dando opinións de todas as intervencións dos demais membros desta corporación. A verdade que é triste e lamentable. O noso grupo, como fixamos no seu momento, na reforma na antiga escola da Venda Nova, por certo, unha proposta iniciada por este partido no seu programa electoral e logo na que se sumaron os demais grupos, no que nós tamén facemos en propostas positivas que sexan bo para a sociedade, nas que, por suposto, apoiamos e nos sumamos. Pois, como digo, e como fixamos nas demais propostas e acordos plenarios que se trouxeron aquí para debatir e aprobar pois, as devanditas subvencións que permitiron rehabilitar e por a disposición dos acedenses pois, esa edificación municipal, pois, lóxicamente, vamos a apoiar unha subvención, como se dixo aquí, que se pretende propor a través do Plan Mais Provincia da Diputación de Pontevedra, ese ascensor, ese elevador necesario para que se poida comunicar a planta baixa ca planta primeira, e, por lo tanto, tamén quero aquí sumarme e animar, como fixo a concelleira Selene, o que trasladou no día de hoxe respecto das familiares, das persoas que poidan necesitar ou que poidan no día a día pois, ver as necesidades de mellora na saúde pois, da mente e de outras índoles dos seus seres queridos. Por lo tanto, é bonito pois, ver como en cuestións importantes de necesidade básica de atención aos cidadáns, sobre todo unha idade avanzada, que todos vamos a cara a ela, pois, como digo, é bonito ver que poidamos entre todos sumar vontades que as diferentes administracións, en este caso a Diputación, saque plans para que os concellos poidan optar a ter recursos para
reformar, rehabilitar, como digo, edificios públicos, adicalos a cuestións que van a beneficiar a maioría da sociedade e, polo tanto, este grupo, lóxicamente, vai a votar a favor da petición e da aprobación para que se instale ese elevador, ese ascensor nesa antiga aula da Venda Nova en San Xurxo. Partido Socialista. Completamente a favor da instalación deste elevador, deste proxecto que se empezou hai uns cantos anos e cedido a Faga e atención a persoas con Alzheimer e con distintas necesidades. Creemos que é positivo tanto para a ciudadanía como para este Concello en xeral. Un pouco máis que dicir. Grupo Mixto, Benegán. Ben, a nosa posición é totalmente a favor deste proxecto. Eu simplemente quero deixar un chamado de atención sobre o tema da seguridade, tal como falei na comisión, sobre o uso da planta superior por persoas usuarias dese centro a efectos de determinar os riscos se así acontece, non? Segunda quenda, Selene. Ben, o primeiro, para o señor Santiago, considérase vostede capaz de xuzgar a señora alcaldesa porque di que ela está opinando e xuzgando os votos do Partido Popular. Sin embargo, atrévese vostede a xuzgar as caras e as expresións que poñemos nós ante os seus comentarios. Se non podemos opinar sobre os votos, si podemos opinar sobre as caras e os gestos dos demais. Bueno, vou a centrarme en contraposición que fai vostede neste punto que creo que é o que nos interesa a todos. O ascensor é unha medida que sirve para acceder, non ten nada que ver con unha medida de seguridade. Evidentemente, tendrá que cumplir coas medidas de resistencia ao fogo, que xa veñen recollidas no proxecto, e ante un caso de incendio teñen que ser as escaleiras o medio de evacuación, como en calquera edificio. Esta segunda planta, de todos modos, aínda que ten que garantir, como deben garantir todos os edificios municipais, a accesibilidade, está centrada non tanto na atención dos usuarios, senón ten 2 despachos que estarán, que a intención é que en algún momento poidan estar utilizados por as psicólogas para atender a aquelas dudas e atender as familias, e logo un espacio diáfano que ten carácter formativo, que está separado por unha porta de madeira que permite separar 2 aulas ou deixar unha. Entón, nos queremos que cando algún familiar ou alguén teña que falar de maneira discreta con unha psicóloga, poida facelo. Na planta de abaixo o espacio non dá, porque o espacio é unha aula diáfana que está pensada para a intervención cos grupos. Entón, pensamos que o edificio cumple as medidas de seguridade e que isto non debería ser un inconveniente. Aproveito tamén este tempo e hoxe neste pleno que traemos 2 mocións sobre o 25N, que falaremos a continuación sobre a igualdade, que estamos falando deste edificio agora cedido á Faga, para recoller os datos que nos chegaron hoxe desta asociación, dos resultados que tuveron as charlas sobre o Alzheimer e outras demencias nas parroquias, ao que asistiron un total de 141 persoas repartidas en todas as charlas que se deron. Dentro deses datos, un 70% foron mulleres e un 71% mulleres e un 29% foron homes. Me gustaría aproveitar este medio para animar aos homes a que participen, para animar aos homes a que tamén participen neste tipo de actividades de prevención e para que se informen. As coidadoras non só poden seguir sendo as mulleres, e os homes teñen que implicarse. En estas charlas, a maior parte da asistencia era de persoas que son coidadoras ou teñen familiares con este tipo de demencias. Animar, por favor, aos homes a que asistan, porque é moi importante que se impliquen e que os coidados de persoas tanto ascendentes como descendentes sexa compartida. E agradecer a todos os asistentes. Nada máis. Partido Popular. PSOE. Grupo Mixto.
pois antes de lervos a proposta plenaria, non vou pasar por alto recordarlle ao portavoz do Partido Popular, Santiago Rodríguez, que por este pleno cobra. E, polo tanto, hai que traer as tarefas feitiñas. E dende o primeiro momento, igual que as comisións. E, ademais delo, non se é concelleiro a tempo parcial. Se concelleiro durante o traballo, no traballo, outras compartimos responsabilidade de goberno estando traballando. 24 horas se representa aos veciños, Santi, que te esqueceches. En definitiva, posta en marcha deste centro que é desas cousas das que todos e todas nos temos que sentir orgullosos, atención ás nosas persoas maiores, posta en marcha no 2020, remate da primeira planta para atención ás familias e seguir implementando este servicio que a verdade tivo grande acollida, será en breve cando rematen as tarefas do Obradoiro. E agora esta terceira fase, teño que decirvos que a Deputación xa aprobou esta subvención do elevador, así que o 100% do Centro de Enfermedades Neurodegenerativas a Faga estará listo en breve para o servizo de toda a veciñanza. Propoño a este pleno aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Instalacións de elevador na antiga Casa Escola Vendanova fase 3, redactado polo arquitecto Rubén Martín Vázquez Pérez, asinado en data 29 de 5 de 2004, ascendendo o total do orzamento de contrata a 24.527,57 euros, IBE do 21% incluído, IBE que ascende a 4.256,85 e o presuposto sen IBE a 20.270,72, ascendendo os honorarios técnicos a 3.025 euros. E segundo, solicitar a Deputación de Pontevedra, cousa que xa se fixo a través do decreto, e hoxe só se ratifica o apartado primeiro. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 8, expediente 2010/2024, a ratificación do apartado primeiro da resolución número 2024-1262 de aprobación do proxecto de mellora de viais municipais en Santa María de Salceda, en Parderrubias e en San Xurxo. Pois ben, este proxecto de melloras de viais municipais nestas tres parroquias, en Santa María, San Xurxo e Parderrubias, está dentro do solicitado no Mais Provincias 2024, na liña 1 de investimentos. Apostamos precisamente pola mellora de varios viais municipais que non van a ser reparados na súa totalidade, sufren pequenas defectos por paso de camións, choivas, deterioros en algunhas zonas e serán reparados dentro deste plan. Conta con un orzamento de 48.232,29 euros, conta con informe técnico favorable, o informe tamén de Secretaría sobre a legislación e o procedimento a aplicar. Decíamos antes, foi solicitado a Deputación de Pontevedra e concedida a subvención. Ahora faise necesario ratificar en esta sesión a aprobación dese proxecto. As intervencións neses viais públicos serán en 7 lugares. O primeiro deles, a Estrada dos Agüeiros en Santa María, Casás en San Xurxo por detrás da Cámara Agraria, Casás en San Xurxo tamén dirección Maceira, Pedrabuxiña en Parderrubias, Apillós en Parderrubias e varias zanxas, incluída algunha que recordo no Agro en Parderrubias, de saneamento que están pendentes de asfaltar e incluso algunhas zanxas de algunhas traídas que nos pediron colaboración e que tamén están pendentes de asfalto. E tamén vai neste proxectiño un paso elevado na zona da Gándara e unha demanda dende hai moito tempo dos veciños daquela zona, unha vez que salen dende Salvaterra da PO 510 cara ao centro da vila e a saída do parque cara ao campo da Gándara, volvese unha actividade de risco cruzar o vial municipal pola velocidade que alcanzan os vehículos nesa zona. En reiteradas ocasións, os veciños e presidentes de diferentes comunidades viñeron a falar conmigo
e agora sí se vai a levar a cabo este paseo de peóns elevado no campo de fútbol a Gándara, entre o campo de fútbol a Gándara e o parque. E nada máis, todas estas solicitudes de pequenos arranxos proveñen sempre de peticións veciñais, moitas delas consultadas con asociacións veciñais, como poden ser as de Par de Rubias, que na última xuntanza que tivemos hai 15 días na Asociación Veciñal Santo Tomé, pois así lle foron trasladadas. Non puxestes o reloxo? Creo que acabei antes dos 5 minutos. Palabras, Partido Popular. Ben, aquí se nos trae un proxecto onde contempla varias actuacións non moi grandes, todas elas en diferentes puntos do Concello e, por tanto, nos obligan os membros desta corporación votar en unha única votación cuestións diferentes en ámbitos diferentes donde podemos estar de acordo con unhas e con outras non tanto, pero o Goberno así decide traer a este pleno e, por tanto, entre comillas non, nos obliga pois, a posicionarnos se estamos de acordo con todo o que se pretende aprobar aquí, si estamos en contra de todo ou se pola contra pois, nos abstemos porque discrepamos con cuestións primeiro principalmente porque son melloras a nos entender moi mellorables e incompletas. En segundo lugar, porque vemos unha vez máis a intención clarísima do Goberno de non superar o límite legal dos 40.000 euros para adxudicar a dedo, outro dedazo, señora alcaldesa, que casualidade que sempre aparecen por ali pois as persoas que fan os traballos habitualmente para o Concello. E o certo é que xa non reparan en absolutamente en nada, e isto é, señores do Partido Socialista e do BNG, unha proba máis, unha vez máis, e un proxecto máis do incumprimento reiterado do que vostedes asinaron para facer a alcaldesa e para que os señores de Movemento Salceda xestionen o seu antoxo pois o Concello, co benaplácido de vostedes. Eu sei que isto vai ser a tónica habitual, porque é certo de verdade que hai que recordarlo, porque se son goberno é porque vostedes así o decidiron. Lóxicamente respetable, democrático, legal, non vai a ser que logo a alcaldesa volva outra vez a tervexar o que un opina, como fai con todo e en cada momento, e así o demostrou no día de hoxe, en outros plenos, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, o noso grupo, vendo este proxecto, estamos de acordo, lóxicamente, con seguir ampliando a rede de saneamento, estamos a falar de un colector na Noveleira, donde se di claramente na memoria que é para unha vivenda, donde ali hai máis vivendas que se poden beneficiar dese colector, pero non se contempla o ramal para esas outras vivendas que quedan sin o servicio de saneamento e que a posteriori tendrán que facer eles as obras para enganchar. O certo é verdade que unha vez máis aquí, o igual que en Pedra Buxiña, a uns veciños, reitero, nada en contra destes veciños, todo o contrario, porque logo xa estou vendo o señor Movemento Salceda a sonresiña que demostra o que vou a decir, porque é certo que sempre tergiversan, sempre manipulan o que un decide na votación argumentando o motivo. E, por tanto, todos os veciños ten dereito a que o Concello, é máis, é unha obriga do Concello prestarlle os servicios de saneamento. Pero o Goberno, o anterior e o anterior, pois decidía facerlle a uns sí e a outros non, a uns obligaban a pagar, a outros non, e este é unha prova evidente, unha prova manifesta de que así é. Mentres ali moi pretiño da Noveleira, a un veciño fai anos tuvo que pagar máis de 2.500 euros para que o Concello lle axudase a ter saneamento, a estes outros veciños non van a poñer ni un euro, e me alegro por eles, e estamos de acordo en eso, para que poidan ter saneamento. Entón, esa vara de medir do goberno actual e do anterior, pois queda unha vez máis retratado, porque a uns sí e a outros non. En Casás, nese proxecto non se contempla ni unha cuneta que recolle as aguas pluviais, por lo tanto, asfaltando todo o ancho desa estrada,
Cando choiva, vai a ir todo pola estrada como en tantos outros lugares donde non se contempla nese proxecto a recollida de augas. En Padre Buxiña xa dixen o mesmo respecto do saneamento, e na Pillosa trae un proxecto incompleto, mellor dito, un mini proxecto dentro do proxecto que vamos a aprobar ou estamos a debatir no día de hoxe. Me refiro a que non lle dan saída a esa carretera, simple e llanamente melloran o asfalto que existe hasta donde está e logo pois se asfalta donde non está asfaltado, pero non lle dan continuidade e non lle dan saída a esa pista municipal conectando a outra pola parte superior que sí está asfaltada. Por lo tanto, está incompleto o noso entender claramente. Por lo tanto, o noso voto, con toda a boa intención, no sentido de que non podemos apoiar proxectos incompletos, non podemos apoiar cuestións donde se fan remendos moi mellorables e donde non se contemplen todo e cada un do que acabo manifestar. Recollida de augas, máis colectores onde hai máis casas no mesmo proxecto e tamén darlle saída a esa pista na Pillosa. Se nós votamos a favor desto é que estamos de acordo ao 100% con isto e nós non estamos ao 100% porque este proxecto é moi mellorable e isto pasa, señores do Goberno, por non trasladar aos grupos a súa intención de facer este proxecto. E seguro que cada un de nós, con toda a boa intención, diríamos en donde creemos que é mellorable ese proxecto. E estaríamos en outro contexto en este pleno, votando todos unánimemente este proxecto en beneficio de todos e cada un dos veciños. E non dicíndolle a vostedes as carencias deste proxecto. Pasouse 1 minuto, 6 minutos, tocalle ao Partido Socialista, 5. Vale, proxecto extenso con moitas obras pequenas que si, a verdade, é difícil saber se todas as obras están completos. Eu neste tipo de cousas, como antes unha das paisaxes, creo que reunirse cos colectivos sociais, veciñais, aparte cos grupos, sería un pouquiño máis productivo que ter que estudiar así de repente unha proposta, bueno, non sei se pechada ou se pode variar de algún xeito, unha proposta pechada. Grupo Mixto Benegal decía pechada porque xa foi solicitada a Deputación e concedida. Ben, tal vez o tema de que sexan varias obras e incompletas teña que ver efectivamente con limitar o precio, non? Nos, pola información que temos, algunhas destas actuacións é a pedido personal, cousa que tamén criticamos totalmente. Mire, eu lembrolle unha cousa, ben da historia, ben de Roma, como co César non se podían meter porque era intocable, pois falaban da muller a efectos de imaxe pública e dicía o que sabemos todos, non? Que a parte de ser honrada ten que parecelo, non? Entendemos que isto non é un xeito honesto desde un punto de vista de un goberno que se di progresista de actuar, non o é? Entonces, nos está a subvención solicitada, tramitada, nos non imos apoiar, pero que damos palabra, damos compromiso de que en casos como estes, nas próximas ocasións, nos non nos poremos ni siquiera de perfil, votaremos en contra, porque non é xeito de traballar, non é xeito de traballar. Hai que mudar determinadas cousas, vostede o sabe, creo que os seus compañeros de goberno, compañeros e compañeras de goberno o saben, e non pode traernos aquí cousas feitas e logo, efectivamente, non nos atrevamos a cuestionar de que aquela persoa, aquel lugar e aquela outra persoa tal non se lle fagan eses cometidos que aquí se poñen, porque efectivamente é fácil por calquera manipular as necesidades da xente, non? Agora, dito isto, nós imos absternos, pero co compromiso firme de que
proxectos que veñan como este redondeados para evitar precisamente ir a unha licitación pública, nós imos votar en contra. Ben, pois vou comezar por Salustiano, que foi o último. Xa me extraña, me chama a atención que precisamente varios destes proxectos foron plantexados, como decía antes, na Asociación Veciñal Santo Tomé de Parderrubias, da que forma parte da directiva un membro do BNG, e non mostrou máis que satisfacción por acometerse estas obras. Xa me estrana que ahora diga que se traballa de xeito oscuro. Me fai gracia tamén que diga que se traen estes proxectos por esta cuantía para que sexan un contrato menor. Eu pregúntolle tanto a vostede como ao Partido Popular, a Santi, que afirmou o mesmo, se hai algo que estea mal, que sexa ilegal ou algún incumplimento. Eu convidos tanto a Salustiano e a Santi que vayan da man e que denuncien se hai algo neste tipo de contratos que non reúna as condicións da lei de contratos. Convido os dous ir xuntiños da man a que denuncien este procedimento. E teño que decir que supoño que Santiago fala por descoñecemento que é a Deputación quen obriga a agrupar este tipo de proxectos. Non é esta alcaldesa. Non trae estes proxectos a pleno de maneira conxunta para que se voten de maneira conxunta. É a propia Deputación quen obriga a agrupalos. E me gustaría tamén preguntarlle ao Partido Popular cal destes 7, creo recordar, 7 proxectos, 7 actuacións, cal é a que non está a favor, cal é a que non está do seu gusto, independentemente de que poden aspirar a facela maior, a ampliar. Evidentemente, se tuviéramos financiación suficiente, seguramente seríamos nosos primeiros en acometer obras moitísimo máis ambiciosas, pero segurolle que esta dan cumprimento ás peticións veciñais, sí, algunhas delas individuais, por suposto, como moitos dos veciños que se achegan a min e me fan peticións individuais e eu as atendo. Partido Popular, cando queira. Non é necesario. Unha mostra máis na súa intervención da retorcer o que un quere manifestar. Pero, señora Cabeza, que nos quere facer tontos ou que? Pero, usted cree que nós lle podemos consentir e aplaudirlle e facerlle a ola a todo o que vostedes traen a este pleno? Porque sí, porque vostede... Estou intervindo, señora Cabeza. Porque sí, porque dice vostede. Ou é que non se pode discrepar dun proxecto claramente mellorable? E iso significa que estamos en contra de mellorar esas zonas? Por suposto que non. Perfecto. Quen dixo eso? Dixo vostede. Dixo vostede, non eu. Nin o compañeiro Salustiano. Que non son eu quen vou a falar en nombre del, lóxicamente. Pero que eu escoito. E non retorza intervencións de ninguén. Vostede sí. Con esa maldad que lle dixen antes e que lle reitero. Iso é maldad. O que vostede dice e fala neste pleno, retorcendo as opinións respecto de proxectos ou de outras cuestións. Ou que non é mellorable este proxecto? Ou que en casas non son necesarias as cunetas nesa pequena obra? Ou que non é necesario meter máis colectores na noveleira para atender a todas aquelas casas e non só a unha casa? Ou que en Parderrubias, na Pillosa, non é moi mellorable ese proxecto. E por iso temos que votar a favor, sí ou sí, aplaudir e facer a ola. O sea, non podemos discrepar e non podemos poñer enriba da mesa cuestións de proxectos donde coxean fragrantemente e donde estaría moi ben recoller esas melloras. Si vostedes, como se dixo aquí, por outros compañeiros de corporación, primeiro fasalas cos colectivos e amosasen o proxecto, que estean de acordo en mellorar esa zona. Usted cree que un colectivo de Parderrubias ou un veciño de calquera unha destas zonas está de acordo con este proxecto se lle explicamos que non van as cunetas recollidas en Casás ou o saneamento completo na Noveleira ou o ramal completo na Pillosa? Pero, por favor,
Por Sábeno favor. perfectamente, xa dixen. Por favor. No, porque aquí hai señores no pleno que cando se lle enseñou o proxecto botou a máis a cabeza. Vale? Entón non o sabe, non diga cousas que non son. Ou é que pensa que só vostede fala cos veciños? Cos demais non falamos cos veciños. Nesta sesión plenaria non hai ningún veciño que estuvera no colectivo social co que eu falara. Neste pleno hai veciños da zona da Pillosa que cando se lle amosou o que se pretende facer ali botou as mans a cabeza. E, polo tanto, é un veciño que ten dereito a opinar e que non está de acordo. Para que quede claro, por si vostede volva outra vez a tergiversar, e nós estamos de acordo en mellorar todo e canto sexa preciso en calquera punto do Concello. Eso non significa que tenhamos que apoiar a cegas en cuestións onde é moi mellorable. E eu aquí, hoxe, en nombre do grupo mayoritario, argumentei o por que non podemos votar a favor deste proxecto. Porque estou seguro que cando o expliquemos a todos os veciños, a todos, porque algunos queda, lógicamente non chegamos a todos, estarán de acordo con o noso posicionamento. Porque eso non vai impedir que se fagan as obras e iso non vai impedir tampouco que non se atendan a petición por parte da Diputación desta subvención. Pero iso é un toque de atención polas dúas cuestións que dixen antes. Primeiro, por proxectos incompletos sin compartilo con ninguén donde podamos dar opinión e, en segundo lugar, por a intencionalidade manifesta clara de vostedes de non superar os 40.000 euros para adxudicar a dedo o contrato. E, por tanto, se forse en contrato de licitación pública aberta, podrían outras empresas optar a ser beneficiarias dese contrato e, por suposto, seguramente mellor prezo respecto de aforro económico. Vale, señora alcaldesa. Mais, Partido Socialista, Grupo Mixto. Só unha cousa, eu non pregunto, simplemente digo non nos tome por parvos. Pasamos entón á votación desta proposta de alcaldía. A proposta é aprobar este referenciado proxecto de obras denominado Mellores de Viais en Santa María, Parterrubias e San Xurxo, redactado polo enxeñeiro de Camiños, Canais e Portos Francisco Javier Carballo Núñez, asinado en data 24 do nome, ascendendo o total do orzamento a 48.232,22, IBE do 21% incluído, o importe do IBE 8.370,89 e o presuposto sen IBE 39.861,40, sendo o importe dos honorarios de redacción do proxecto Dirección de Obra e Coordinación de Seguridade e Saúde 2.837,19. Votos a favor, abstencións, votos a favor de Movemento Salceda e abstencións de PSOE, BNG e Partido Popular. Apróbase este punto. Seguimos adiante cos puntos da parte resolutiva desta sesión plenaria. Punto 9, moción do Grupo Mixto BNG para o rexeitamento da suba do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión. Ten a palabra o concelleiro do Grupo Mixto, Salustiano. Facemos esta proposición para o rexeitamento da subida do canon de Sogama por un novo modelo de xestión de residuos. Diante do anuncio da Xunta de Galicia do incremento do canon de Sogama para 2025, logo da suba xa aprobada en xullo deste 2024, suporía un incremento acumulado de máis do 60%. O canon tipo pasaría de 68 euros tonelada da primeira metade do 24, coa bonificación do 15% en máis de 100 concellos que pagaban 56 euros, aos 108 euros no 2025. Un auténtico golpe económico e un atraco que merece unha resposta contundente por parte dos concellos. No outono de 2022, a Xunta incluiu no borrador de orzamentos para 2023 a supresión da bonificación do 10% do canon para aqueles concellos que implantasen a recollida separada dos biorresiduos e repercutisen a bonificación nos recibos que paga a veciñanza.
Logo dun rexeitamento xeneralizado en vésperas das municipais, o presidente da Xunta, señor Rueda, anunciou no Parlamento o incremento da bonificación até o 15% nos concellos con recollida separada de biorresiduos e quinto colector ou colector marrón, medida que se comezou a aplicar no ano 2023. A mediados do ano 2024, a Xunta elimina a bonificación e incrementa o canon un 30%, dos 68 aos 88 euros por tonelada. Os concellos con bonificación do 15% pagaban 56 euros por tonelada. E agora anuncia un novo golpe á taxa para 2025, que elevaría a factura ata os 108 euros. Supónse que a medida se tramitará na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2025. Desde o BNG consideramos que este incremento unilateral, desproporcionado e abusivo do canon aos concellos é consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema Sogama, baseado en solucións finalistas como a incineración e o depósito en vertedoiro, penalizados precisamente pola normativa europea de residuos. A Xunta xustifica a necesidade deste incremento polo desfase nas contas de Sogama, como consecuencia de decisións do Goberno Central que tiveron unha repercusión de 21,3 millóns de euros nas contas da empresa en 2023. Aínda que a Xunta procura excusas, as xustificacións externas a causa do desfase económico de Sogama e dos seus números vermellos é a ineficiencia e o elevado custe do transporte, a xestión centralizada e a incineración de residuos e, sobre todo, o erro que supón optar en exclusiva pola opción absolutamente superada da incineración. O modelo Sogama é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galicia se sitúe á cola en reciclaxe, lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama no 2020 foi do 21% cando a Unión Europea marcaba case o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio Plan da Xunta prorrogada ata 2022 establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial de 2022 apunta que só se chegou ás 3.000. En lugar de abrir un debate sobre a cuestión dos residuos e introducir cambios no sistema de xestión para adaptalo ás exixencias da Directiva Marco de Residuos, a Xunta opta por facerlle pagar aos concellos o fracaso dun sistema centralizado, obsoleto, moi costoso e antiecolóxico. A Xunta opta por solución fácil dun novo atraco aos concellos, seguindo coa súa especialidade de buscar culpables en lugar de propor solucións. A nova taxa anunciada para 2025, que levará o canon a 108 euros por tonelada, supón un incremento total de máis do 60% de media en poucos meses. O incremento é maior para os máis de 100 concellos que pagaban un canon bonificado de 56 euros por tonelada a cambio de implantar a recollida separada dos biorresiduos. Para evitar esas perniciosas consecuencias para o concello, o BNG propón ao resto da corporación a adopción do seguinte acordo: rexeitamento aos golpes das novas taxas de Sogama, o aprobado en xullo e anunciado para 2025, que a Xunta de Galicia pretende aprobar. Instar a un xiro na política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclaxe, fronte ao costoso e antiecolóxico sistema Sogama, baseado na incineración. Solicitar a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Conselleiras de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para o ano 2025, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos, con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Ben, para aclarar máis cousas,
nesta exposición, nesta proposición que se fai a este pleno, queremos aclarar algunhas cousas. Primeiro, no 2018 a Unión Europea saca unha directiva sobre residuos. Nesa directiva, a opción que plantexa a Unión Europea é ir retirando a incineración e ir cara a novos modelos de xestión que precisamente se alonxan moitísimo do que significa Sogama. No ano 2000 establece, ademais, penalizacións para determinados tipos de tratamento do lixo, entre os que se encaixa precisamente o sistema Sogama. O sistema Sogama, por si alguén o descoñece, non é ni máis ni menos que producir toda a electricidade que poida, porque o 49% do capital da sociedade pertenece á antiga Fenosa, hoxe Naturgy, para producir electricidade. Resulta que no 2022 o Estado español xa ha percibido pola Unión Europea de que non tiña trasladado a legislación estatal esa directiva marco, saca unha nova lei de residuos que establece penalizacións efectivamente para aqueles sistemas de tratamento de lixo que non vayan en concordancia co exposto pola directiva da Unión Europea. E lembremos que as directivas da Unión Europea precisamente saen de quen dirixe, non do Parlamento, pero sí de quen dirixe a Unión Europea, onde casualmente o Partido Popular Europeo, homólogo do Estado español, leva anos tendo maioría. Decimos por si acaso alguén entende de que ali na Unión Europea hai unha serie de xente que se dedica a non sei que e resulta que toman acordos de non sei quanto. Non, todo ten unha cabeza visible en canto a que organismos ou que decisións se toman e en que organismos. Ben, na Lei Estatal de Residuos do 2022 establece que para o 2025 os concellos teñen que aprobar, porque hai concellos no Estado español que non teñen taxa de residuos, teñen que aprobar unha taxa de residuos que cubra os custos de tratamento e de recollida. Ben, na medida en que o goberno galego non se apea do sistema Sogama, aínda se pretende culpar aos demais de non ter avanzado, porque o proxecto Sogama inaugurou, creo que se non lembro mal, Manuel Fraga. Desde aquela, os obxectivos de reciclaxe non se cumpriron nunca, ni se están cumprindo neste momento, a pesar da cantidad de normas que teñen saído tanto da Unión Europea, trasladadas logo ao ámbito legislativo do Estado español, para camiñar para sistemas de tratamento de lixo bastante máis acordes cos tempos actuais. Non se ten modificado nada e o que pretende a Xunta de Galicia é trasladar aos concellos unha carga que Sogama vai recoller para logo ingresar ao mesmo tempo, por ser unha taxa fiscal, na propia caixa da Xunta de Galicia. De verdade que isto é un despropósito que necesita unha contestación. Creemos que de todos os concellos afectados, que son a maior parte dos de Galicia, porque hai moi poucos concellos que tiveron a sorte de poder optar a programas alternativos, a solucións alternativas, necesita unha contestación, porque o Partido Popular o que non pode é non facer nada para mudar a situación, o sistema Sogama que tanto se leva contestado nestes 20 e pico anos de existencia, e agora que chegan obrigas de Europa para mudar o sistema, xa estamos falando de directivas do ano 18 e vamos a falar agora dos canos do ano 25, e resulta que o Partido Popular ponse de perfil e di que eles non teñen culpa de nada. Desde logo, creemos que esta corporación municipal debe apoiar esta proposición en contra do plan de Sogama e así o pedimos. Moi ben. Quenda de palabras, Partido Popular. Gracias. Votos a favor do señor Sánchez para a súa investidura, BNG. Señor Salustiano, vostede sabe igual que eu que isto é unha lei estatal,
pero vostede na súa intervención 99,9% do seu tempo é normal, no BNG, señalar única e exclusivamente a Xunta de Galicia. Pero resulta que vostedes en Madrid apoian ao señor Sánchez. Entonces, cando pasan da canda para cá, mudan o sentido do voto dependendo en que cousas. Moi dóciles en Madrid e moi feroces en Santiago. Mire, se todo, según vostedes, eran todos números vermellos en Sogama e por iso, según vostedes, teñen que incrementar este tasazo, vaya por diante que nos estamos en contra del, porque é unha imposición de unha lei estatal e non ao 100% dunha transición dunha directiva europea, que aí xa entramos en cuestións xurídicas. Pois, como digo, según vostedes, a Xunta de Galicia ten que poñer este tasazo cando é o Estado español que non pon a través da lei 7/2022 de residuos e de solos contaminantes do 8 de abril. Pois, se fose tan mal, como é que durante os últimos anos había unha bonificación do 10% para os concellos que puxasen en marcha programas de reciclaxe e, polo tanto, pagarían un 10% menos a Sogama, pero, claro, había que trasladar esa rebaixa do 10% no recibo da basura, no recibo do lixo aos veciños deses concellos. Se tan malo é Sogama, señor Salustiano, por que 295 concellos de 313 de Galicia están adheridos a Sogama? Se tan malo é Sogama, por que o 94% dos concellos están adheridos? Falso. Hai alternativas, pero, de verdade, queren estar un pouco caladiños e atender e escoitar e despois falar, que están aí están murmurando como se estuveran, non quero decir a palabra. Por que vostedes non fan, donde gobernan, un plan alternativo a Sogama, como noutras comarcas de Coruña ou do Barbanza? Ah, claro, é que aí xa están pagando a 150 euros tonelada, non o que están pagando en Sogama os demais concellos, verdade? É dicir, que o 94% dos concellos, onde hai todos os colores, gobernando, grupos independientes, Partido Socialista, Partido Popular, e sí, tamén o BNG, están dentro de Sogama. Oiga, se tan nefasto e todo, por que non se unen todos os gobernos de esquerdas progresistas, defensores, parece ser, única e exclusivamente eles e non os demais, no medio ambiente, e crean un ente para poder xestionar os residuos, como si o hai en esas zonas concretas de Galicia? Ah, non o fan, non, solo hai de 313, solo hai, pois, eses 19 que están en outro plan alternativo a Sogama. Se tan malo era Sogama, que fixeron vostedes no bipartito da Xunta de Galicia entre o ano 2005 e o ano 2009 respecto de Sogama? Eliminaron, derogaron, exterminaron a Sogama? Ou pola contra Sogama seguiu funcionando? E sigue funcionando. Por lo tanto, señor Salustiano, nós estamos en contra do decretazo que vai a supoñer un incremento importante para os concellos e, en consecuencia, para os veciños respecto do canon que hai que pagar para manter, soster o tema do reciclaxe e da recollida da basura e do tratamento do lixo dos residuos sólidos urbanos. Pero, miren vostede, que no obriga é o Goberno do Estado. E a Xunta de Galicia, vostede sabe, que o 60% para este ano asume. E o ano pasado, que xa entrou en vigor ese decretazo, a Sogama fixolle frente ao 100% e non trasladou esa suba a ningún concello. Por que? Porque había remanente en caixa de Sogama e pudo facer frente a ese incremento de 30 millóns de euros. Pero, lóxicamente, para o ano seguinte é imposible e insostible. E, lóxicamente, hai que tomar medidas, aínda que, lóxicamente, non gusten. A Xunta de Galicia presentou recurso na tramitación desta lei, señor Salustiano. Non sei se o BNG presentou algún recurso. Non me sona a mí moito.
Por lo tanto, podemos, se quere, transaccionar a moción, poñernos de acordo en que o Goberno do Estado saque e modifique a lei estatal que obliga non a Galicia, senón a outras comunidades a incrementar os costes polo tratamento dos residuos sólidos urbanos, e metemos tamén, por suposto, que a Xunta elimine ese incremento unha vez que o Estado elimine a obligación que lle impón a Sogama. E, por tanto, todos contentos e beneficiamos. Beneficiamos aos veciños, beneficiamos ao Concello, beneficiamos a entidade pública Sogama e decimos ao Goberno do Estado que faga como outros Estados membros da Unión Europea, como Alemania, Finlandia e Suecia, que a día de hoxe... Leva 6 minutos, Santiago. Perdona, señora alcaldesa, non me den conta. Termino. Como eses outros países que a día de hoxe non trasladaron e non transpuxeron esa directiva europea. Gracias. Movemento Salceda. Defende Marcos Troncoso, concelleiro de Axenda Ecolóxica. Ben, nós neste punto votamos claramente a favor da moción proposta polo Grupo Mixto. Nos creemos que un incremento dun 60% no canon de Sogama creemos que é máis que excesivo. A todos os datos que nos aportou Tano, pois vou engadir algúns datos de Salceda. No 2023 a facturación de Sogama ao noso Concello pola recollida, pola xestión dos residuos urbanos foi de 170.098 euros. Neste 2024 hai unha estimación de que será en torno a uns 202.000 euros aproximadamente e contamos unha estimación coa nova taxa co novo canon que se aplicará no próximo ano duns 282.000 euros máis ou menos, non? Pasamos do 2023 duns 18 euros por habitante ao próximo ano que serán uns 30 euros por habitante, non? Isto estamos casi doblando que a taxa, non? Este canon. Vale, a Xunta deriva toda a responsabilidade no goberno central, que hai unha serie de medidas que se tomaron, como a subida de impostos, a retirada da retribución á planta termoeléctrica, pero, bueno, eles din este tipo de excusas que nos consideramos que máis ben consecuencia dun traballo mal feito. O problema é o modelo Sogama, non é os impostos que se están gravando, non? O modelo Sogama, que precisamente se basa no que é a incineración e o verquido, principalmente a incineración, é un sistema centralizado, como xa comunicaban o compañero Salustiano, non? É moi pouco eficiente, moi pouco sostible e ten unha taxa de reciclaxe, bueno, está máis que sobradamente por debaixo da media europea, non? A tendencia na normativa, que falaba tamén o compañeiro, tira hacia unha economía circular, unha economía de prevención da xeración do residuo, non? Temos, sobre todo, neste caso, dúas directivas que son referentes para o noso Concello, o noso Estado, neste caso, a Directiva Europea e a Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados. É importante acabar a frase porque dice para unha economía circular. Eso, vale, esta nova directiva, tanto a directiva como a lei, o que se ampara un pouco no principio de que quen contamina paga, non? Hai unha xerarquía que se establece dentro da xestión dos residuos e que debe ser, primeiro, primar a prevención do residuo, non? Hai que incentivar a que non se xeren os residuos, cambiar o modelo de consumo. A segunda dos eslabóns dentro desta xerarquía sería a preparación para a reutilización. Todo residuo debe ser xerado, o sea, todo residuo que é xerado debería ser potencialmente reutilizado. E o terceiro eslabón da xerarquía é o reciclado. Cando non sirve para reutilizarse, pois se intentará que se poida reciclar, aproveitar o material, non? E, bueno, os últimos eslabóns desta xerarquía son precisamente a valorización e a eliminación, que son precisamente o que escolle o modelo Sogama, valorización e eliminación, que son os que precisamente están máis cargados de gravamen, porque temos que evitar a valorización e a eliminación en vertedero, que gracias a Dios cada vez hai menos, e ir hacia esa xerarquía máis
máis por arriba, que era a prevención, como decimos. Resumindo un pouco, Sogama debe facer unha reflexión profunda do seu modelo de xestión dos residuos, non? Hai que promocionar a separación en orixe, tamén debemos facer unha reflexión, como cidadáns, non? Do noso tipo de consumo que queremos realizar, que tipo de consumo facer, un consumo moito máis ético e máis apropiado aos tempos nos que estamos. A Xunta debería invertir en un maior número de plantas de reciclaxe, dar unha oportunidade aos residuos para que poidan ter unha segunda vida, eso que falábamos da economía circular, non? Que sempre que se poida cerrar o círculo, non? Que non se xeren os residuos, senón que se convirtan en produtos que poidan volver a entrar na cadena. E, dende logo, tamén hai deberes para as entidades locais que debe ser apostar por alternativas a esta xestión, como, por exemplo, a compostaxe. Nos en Salceda apostamos pola compostaxe, temos 5 illas de compostaxe comunitaria no centro, que ojalá podamos seguir ampliando e seguir potenciando este modelo de xestión dos residuos urbanos, e tamén potenciamos ao que é a compostaxe doméstica, non? Este ano se deron en torno a 20 composteiros a xente que nos solicite. De aquí tamén animamos a xente que queira compostar, que veñan polo Concello e que nos soliciten o composteiro 5 minutos e medio, doméstico, Marcos. E nada, xa por rematar, estes datos que demos, non? Que vemos como se dispara o que é a factura da xestión dos residuos no noso Concello, aproveito para adiantar que seguramente no próximo pleno fagamos un pleno extraordinario para reflexar a subida da taxa do lixo, non? Unha taxa que non nos gustaría ter que subir, pero como ben indica a lei, a xestión dos residuos se ten que trasladar íntegramente á veciñanza, ten que ser un servizo que se coste polos veciños e non que sexa bonificado. Partido Socialista. Como papel de malo. Bueno, non vou repetir o que dixeron os compañeiros, simplemente teño aquí unha declaración da Federación Española de Municipios e Provincias, presidida polo Partido Popular, donde simplemente fai un cuestionamento da maneira na que se vai aplicar a taxa, non a taxa en sí. La ley no contiene la regulación básica de los elementos de la tasa, dejando en manos de toda la heterogénea tipología municipal o supranacional la fijación de todos los elementos del tributo. No incluye metodología, criterios homogéneos, y la aplicación de la ley de residuos va a provocar una disparidad de situaciones para los ciudadanos según la localidad en que residan, dependiendo del sistema elegido por el municipio al aprobar el pago por generación a la cuantía de la tasa impuesta variará de forma sensible. É dicir, evidentemente non vamos a negar que é unha lei do Estado, pero o modelo Sogama é o que menos, o que máis cuestionado, o modelo de incineración, disculpen, é o que intenta eliminar a Unión Europea. Por lo tanto, hombre, toda a culpa de todo o goberno do Estado tampouco a terá. Segunda quenda. Grupo Mixto BNG. Eu, en todo caso, lembrar aquí uns datos para que o señor Davila tome nota, porque falar a estas alturas do bipartito, que fixo o bipartito en 4 anos, cando Sogama se constituía no ano 92, e entre o 92 e o 2024 só houve 4 anos que non houve goberno PP, pois é moito pedir. En todo caso, cando menos desde o noso grupo, podemos pôr de exemplo o traballo feito na Deputación de Pontevedra entre o ano 15 e o ano 23 en canto a posta en marcha do proceso de compostaxe en moitísimos concellos pequenos. Mire, a directiva da Unión Europea, que ademais foi ratificada polo Parlamento,
modificou unha directiva anterior ao 2008 e é de obrigado cumprimento porque no 2020 a Comisión advertiu ao Estado español de que non estaba cumprindo cos obxectivos mínimos de reciclaxe establecidos nesa directiva. Indudablemente, se se está en Europa, estáse, se non se está, non se está. O que non podemos é estar en Europa porque nos interese e o que non, noutros sitios non o desenvolven, nós tampouco. É o que me estaba dicindo o señor voceiro do Partido Popular. É difícil, sobre todo nos concellos do tamaño pequeno como temos no país, máis pequenos os hai en outros sitios, pero nós temos que mirar como gobernamos o noso territorio. Falar de alternativas á Sogama é pois unha quimera se eso non está conducindo desde o goberno galego, que en todo caso ten moitísimas competencias en materia de residuos sólidos urbanos. E pensar que concellos pequenos de 8, de 6, de 10.000 habitantes que con unhas economías moi axustadas, cando non endebedados, podan realmente pensar en dar un salto a un modelo alternativo, pois eso é dicir que, bueno, que traguen. Eso é dicir que traguen. En todo caso, nós seguimos estando en contra do modelo Sogama como sempre estivemos, non é nada novo, e en todo caso, esperemos ter a oportunidade algún día de que o goberno galego mude de máis e poder demostrar que en esta materia se poden facer bastantes máis cousas da que se fixeron ata agora. Partido Popular. Gracias. Lóxicamente, como todo, é mellorable. Pero certo é verdade que é o sistema que hai, que temos e que nos demos os galegos a través dos seus gobernos nos últimos 30 e pico de anos. Insisto, si vostedes tiveran a vontade real de eliminar Sogama, tiveron 4 anos para derogala e buscar unha alternativa ao respecto. Como puxeron en marcha na Diputación, como ben vostede dixo, a compostaxe, e que o goberno actual pois sigue apostando. E que nos estamos de acordo, pero que iso é compatible. Unha cousa é predicar e outra cousa é dar exemplo e cumplir as obrigas de cada un, de cada administración, de cada responsable de área e de cada alcalde e alcaldesa nesa cuestión. Dixo o señor concelleiro que se repartiron 20 composteiros, exactamente, 20 composteiros e algún máis anteriormente. Compronos o concello? Todos. Compronos o concello. E os anteriores, Mire, señores do Partido Socialista, efectivamente, agradece a súa sinceridade, que é unha lei estatal, e lóxicamente que teñen que aplicar pois as autonomías. Vostedes, durante o bipartito, tiñan a responsabilidade da Consellería de Medio Ambiente, os responsables de Sogama. Insisto, non se fixo nada ao respecto para derogalo, buscarlle unha alternativa en 4 anos. Claro, se o Partido Popular goberna en Galicia será porque a xente confía non para que gañe as eleccións, como esa ceda, senón con maioría absoluta para que siga xestionando os intereses dos galegos. Será que confían no sentidiño, no que funciona, aínda que, como ben dice o presidente, todo é mellorable na vida, e é de ser humilde recoñecer os erros e modificar e mellorar as cousas que hai que mellorar. Eu, para rematar, señores da esquerda, simplemente recordarlle pois cousas certas e contundentes. Vostedes están en contra das eólicas nos miños nos montes, pero queren enerxías renovables, non? Vostedes están en contra da industria, pero queren emprego. Vostedes están a favor da pedra nas obras, e resulta que están en contra das canteiras. Vostedes queren comunicacións viarias, pero resulta que non queren que as autovías e as autoestradas fagan un navallazo nas montañas, non? Entón, todo non se pode, ou se está cunha cousa ou con outra. E permítanme un segundiño, que isto é rápido, e agora entenderán. Mira, acabo de mandarlle unha foto ao grupo de portavoces de unha foto de fai uns días do que o noso goberno de Saceda alenta a reciclaxe. Contenedores a tope de toda materia mezclados en diferentes contenedores, cartón con plástico, plástico con cartón,
residuos urbanos, etcétera, etcétera. Entón é moi fácil predicar, alardear, pero logo a realidade do día a día non se controla o 100%, verdade? Entón, deberíamos empezar facendo os deberes na casa para logo seguir os demais. E remato, nós estamos en contra do tasazo do lixo imposto polo goberno de España. Se vostede acepta a transacción da moción, nós votamos a favor que o goberno do Estado retire a obrigatoriedade do tasazo nos residuos sólidos urbanos, que a Xunta de Galicia, unha vez que o Estado acepte, o retire de Sogama e todos están contentos. Por certo, se me olvidaba, o goberno de esquerda de Salceda dos últimos anos en este pleno votou en contra da bonificación do 10% do recibo do lixo aos veciños. En dúas ocasións, vostedes en contra de rebaixarlle o recibo aos veciños un 10% cando tiñan a oportunidade de facelo a través de Sogama. Votaron en contra. Por lo tanto, de eleccións, cero. A segunda quenda de Marcos Troncoso. Sí, de todos xeitos, para os que nos escoitan e os que estades no público, a fotografía que nos acaba de mandar o portavoz do Partido Popular, Santiago Rodríguez, o grupo de portavocías, é a illa que está situada aquí, o carón do Concello, e de fora da illa hai 3 contedores máis, un azul e 2 verdes, e todos eles cheos de cartón. Efectivamente, porque era mércores, e os mércores estes contedores se espallan polo mercado. E cando remata o mercado, a xente dos postos pon nestes contedores que non son para reciclaxe, que logo se acumula o cartón abaixo para que veña a Corregal a recollelo, deposita o seu cartón. Non é que se estea facendo mal. Esa é a explicación, pero o señor Santiago Rodríguez ten pouco coñecemento do funcionamento... Se ven o camión da basura e bota todo xunto, señora alcaldesa, por favor. Ten pouco coñecemento do funcionamento da reciclaxe nesta vila, e menos un día de mercado como é os mércores. Convido a todos a que o vexan todos os mércores o que acontece unha vez remata o mercado, a ver si quen minte esta alcaldesa ou quen está enganando é o señor Santiago Rodríguez. Oxalá a partir do próximo mércores fagan esa separación do cartón. Porque ata agora, señora alcaldesa, ven o camión da basura e recollo todos os contenedores cheos de cartón e de plástico e botan todo xunto no mesmo camión. A presidencia. Movemento Salceda, o Partido Socialista. Home, tamén podedes traer as fotos dos mércores pola tarde cando os locales, os comercios deixan o cartón diante da súa porta, é dicir que este é o que nos promocionamos. Está poñendo un exemplo igual que estás poñendo ti. Nós o que estamos criticando é o modelo Sogama, que é un modelo que vai totalmente en contra dos principios da Unión Europea, a cal pertencemos e que estamos a anos luz de países nórdicos ou países como Alemanha, países escandinavos, exemplos que ti mesmo poxeches aquí. Non podemos apostar hoxe en día a 2025 pola incineración. Temos que ir un pasiño máis alá. É normal que se graven este tipo de opcións como é a incineración ou o vertido e que se potencien outros como é a reciclaxe ou a reutilización. Partido Socialista? BNG Grupo Mixto? O señor Davila falaba dunha transposición para aprobar e que as posicións son encontradas, señor Davila. As posicións son encontradas. Vostedes falan de simplemente a taxa que ven imposta por unha lei estatal e nos falamos non só desa taxa, sino do modelo Sogama. Falamos do modelo Sogama que é o que xenera agora esa taxa a partir da lei de residuos do 22. Sí, señor Davila, é iso, é o modelo Sogama o que xenera esa taxa, e esa taxa ímola pagar todos, porque o Partido Popular non está disposto a descablagarse do modelo Sogama, porque claro, Sogama, a Xunta de Galicia, o sea, o público temos o 51% do capital, pero quen manda é Naturgy, que ten o 49%. Ben, pois despois do seu debate procedemos á votación desta moción do Grupo Mixto BNG para rexeitamento da suba do canon de Sogama por un novo modelo de xestión. Votos a favor desta moción? Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE e BNG? Votos en contra? Partido Popular.
Pasamos ao punto 10, moción do Grupo Mixto BNG relativa á reivindicación do día 25N e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención e a violencia machista. Adiante, Salustiano. A violencia machista é o problema máis importante que afecta a vida das mulleres na nosa sociedade. Unha violencia que, male os intentos de negala ou homologala a calquera violencia que impulsan as posicións retrógradas da dereita e da extrema dereita, é consecuencia dun sistema de dominación social contra as mulleres, o patriarcado. Fronte a efemérides e datas sinaladas que se converten en rituais e valeiras de contido, a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade política, social e institucional de primeira orde manifestada en propostas concretas que melloren a aplicación e desenvolvemento das leis e dos seus instrumentos. Desde que se deu inicio ás estatísticas no ano 2003, compútase en máis de 70 mulleres asasinadas en Galicia. Unha cifra que temos que ser conscientes de que é incompleta pola limitación ao longo do tempo dos categoremas dos feminicidios e pola invisibilidade na que aínda quedan moitos casos pola situación de especial vulnerabilidade das vítimas. No que vai de 2024, o feminismo galego convocounos ás rúas para mobilizarnos xa contra 3 feminicidios. En outubro, o terrorismo machista acabou coa vida de Fadoua Acar, asasinato que deixa tamén unha vítima de violencia vicaria, unha crianza de 13 anos. En agosto saímos ás rúas ante o feminicidio de Mercedes Ríos Muñiz, de 74 anos, e en marzo contra o asasinato de Andrea Iturri Alade, de 25 anos, que deixaba tamén unha crianza. É incuestionable a existencia da violencia machista e o seu forte impacto no noso país. No que vai de 2024, xa acadamos a mesma cifra de feminicidios que no ano 2023. Os feminicidios son a consecuencia máis extrema dunha violencia que no último ano inteiro deixa máis de 1.400 ordes de afastamento, 7.795 casos activos en Biogen, do que 3.231 contan con protección oficial, ou máis de 900 delitos coñecidos contra a liberdade sexual, o maior número e o maior aumento de toda a serie histórica, un 20%. Ante esta situación, observamos con preocupación como as cifras se asumen cada vez máis como parte do día a día, normalizándose no lugar de escandalizar. A isto contribúen os discursos que negan e banalizan, mas tamén aqueles que procuran situar a violencia machista como algo individual ou inevitable, cando existe unha responsabilidade colectiva, institucional e social a de protexer os dereitos humanos e a vida das mulleres. É preciso, polo tanto, avaliar que podemos facer para evitar o avance da violencia machista e dos feminicidios. Galicia conta con lei pioneira, a Lei 11/2007 do 27 de xullo, galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que inclúe medidas integrais para a sensibilización, a prevención e o tratamento da violencia de xénero, así como a protección e o apoio ás mulleres que a sofren. Porén, hai aspectos desta lei que non se cumpren ou que non se desenvolven e nos que se está a fallar. Un destes aspectos é o da atención psicolóxica, absolutamente fundamental para que as vítimas poidan romper coa espiral de violencia e para que se recuperen. Desde hai 17 anos, a legislación contempla que este servizo se preste de maneira integral e como parte da atención primaria. Porén, isto non é unha realidade e os programas de atención psicolóxica que se prestan a través da colaboración co Colexio de Psicoloxía ou a Fundación Meniños, sendo moi importantes e axudando a moitas mulleres, apenas chegan ao 20% das vítimas e teñen limitadas as súas sesións. Outro aspecto fundamental para a loita contra a violencia machista é reforzar os recursos de proximidade, como son os centros de información á muller, que se ben son de titularidade municipal, é a Xunta de Galiza quen delimita os requisitos que deben cumprir para a súa creación,
os seus principios de actuación e as súas funcións e contribúe ao seu financiamento. Malia ser unha demanda histórica do municipalismo e das traballadoras destes centros, a Xunta segue sen abordar unha mellora do seu financiamento, a fixación de rateos mínimos de persoal e a ampliación de categorías profesionais. Finalmente, compre sinalar a preocupación ante importantes pasos atrás no simbólico e na articulación do sistema de protección ás vítimas que está a dar o Goberno do Partido Popular. Despois da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade e de rebaixar o seu rango institucional, o Goberno da Xunta avanza na privatización dos novos recursos aos que obriga o marco estatal de loita contra a violencia sexual, malia transferírselle os fondos europeos para a súa creación. Unha decisión intolerable que vai precarizar a atención ás vítimas ante a que só cabe sinalar que a violencia machista non é un negocio para seguir engordando os beneficios de empresas multiservicios. Cada 25 de novembro debemos homenaxear as miles de mulleres e de colectivos de mulleres grazas aos que a violencia machista está no centro do debate político e a única maneira de o facer é comprometernos con máis avances. Por este motivo, a Corporación Municipal de Salceda reafirma o seu compromiso na loita contra a violencia machista, rexeitando calquera discurso que banalice ou a negue, así como calquera retroceso que elimine ou privatice recursos do sistema de protección e atención ás vítimas e anima a veciñanza de Salceda de Caselas a secundar as mobilizacións do movemento feminista. Por todo exposto, o Bloque Nacionalista Galego somete a debate esta proposición e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia a adoptar prioritariamente as seguintes medidas. A. Aprobar e dotar nos orzamentos un plan de reforzo dos recursos e persoal necesario para poder prestar a atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar a atención asistencia psicolóxica para vítimas de violencia como un servicio de atención primaria en coordinación coa atención especializada nas áreas sanitarias. Este plan debe contar cunha partida singularizada e orzada nos próximos orzamentos do Goberno galego e incluirá, en colaboración co Colexio de Psicología de Galicia, unha proposta de ampliación dos programas xa existentes. B. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. C. Rectificar a súa decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas para a atención das mulleres vítimas de violencia sexual, garantindo a prestación deste servicio desde o sistema público de saúde, con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial e directamente ao cargo da Administración Pública, así como acelerar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias. Sobre todo, especial fincapé neste último punto onde do Goberno do Estado, a partir dunha ampliación da Lei de Protección, se van a xenerar, a crear centros de crise 24 horas e que o Goberno galego xa manifestou a súa intención de poñelos en mans privadas como tantas outras cousas. Sí. Palabras, Partido Popular. Moi boas noites a todos os asistentes, presentes hoxe nesta sesión plenaria, tamén os que nos siguen de forma telemática, e aos compañeros da corporación. O Partido Popular vai propoñer dúas cousas, unha creo que vai ser rechazada por Salustiano, que se elimine a exposición de motivos e que se fusionen simplemente as propostas de acordo deste punto co punto 14. E senón que creo que esta opción vai ser negada por el, que polo menos se poidan debatir xuntas e votar por separado. Salustiano? Non. O que podemos si é dar lectura do Partido Popular e debatilas en conxunto. Veña. Vale.
O Grupo Municipal Popular de Sociedade de Caselas, conforme o previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, eleva ao Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. Levamos anos avanzando gracias ao traballo de milleiros de mulleres, asociacións e colectivos que conseguiron facer do feminismo un movimento sólido e acadar novos dereitos. Nos últimos tempos estánse a vivir momentos de profundas transformacións sociais, económicas e culturais arredor de todo o mundo. Este 25N quere reivindicar a necesidade imperante de investir e de mobilizar recursos para garantir os dereitos das nenas e mulleres, loitar contra a violencia de xénero e de crear sociedades inclusivas. A través da coeducación querense transformar as relacións entre mulleres e homes, para o cal é preciso superar a xerarquización de xénero e dicir o modelo social polo que dimensións ligadas ao poder e á esfera pública, como o traballo remunerado ou a política, que se asociaban á masculinidade, mentres que outras facetas, como a atención, a dependencia e os cuidados en xeral, desenvoltas no ámbito privado, estiveron identificadas coas mulleres. O primeiro plan de actuacións para a igualdade nos centros educativos de Galicia foi elaborado co obxectivo de servir de referente a todos os centros de ensino para abordar a coeducación e a prevención da violencia de xénero desde unha perspectiva estructural, integral e transversal, en o que quere recoller de forma sistemática as medidas e desenvolver nas diferentes áreas do ámbito educativo dirixidas ao alumnado, profesorado e equipos de orientación. Así mesmo, hai que ter en conta que o sistema educativo non pode asumir en exclusiva o labor da educación en valores de igualdade. Ademais, tanto desde o ámbito educativo como desde outras áreas da administración deberán ter continuidade as actividades formativas e de asesoramento en materias afectiva e sexual para previr conductas de poder, sumisión ou control sobre a parella, entre outras, e promover relacións respetuosas. Por todo isto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Salceda de Caselas presenta a seguinte proposta de acordos. Instar a Xunta de Galicia a promover os principios de igualdade e transversalidade de xénero no deseño e implantación das políticas de administración e nomeadamente no ámbito educativo, currículo educativo, plans de coeducación, convenios, protocolos, etc. Darlle continuidade á mellora de formación persoal docente en igualdade e prevención da violencia de xénero e fomentar a promoción da coeducación no conxunto da sociedade e nomeadamente do persoal da administración e comunidade educativa a través de instrumentos de divulgación, ferramentas didácticas e estrategias de traballo en rede. Instar ao Concello de Salceda de Caselas a que o Concello, no marco das súas competencias, fomente os plans de conciliación, modelos alternativos de cuidados e empregabilidade das mulleres no tecido económico local, incrementa a colaboración coas asociacións de mulleres do Concello co obxectivo de promocionar a igualdade en todos os eidos e que promova a adhesión dos locais de ocio nocturno do municipio ao protocolo de actuación contra as violencias sexuais e LGTBfóbicas. Como dicía antes, creo que o debate neste asunto é primordial, é moi importante na sociedade actual e que todos os grupos obviamente van ter as súas opinións, pero na exposición de motivos nós non estamos de acordo, porque creo que o importante aquí é chegar a un acordo, é propoñer e instar a todas as administracións competentes neste asunto a que promovan a igualdade, sobre todo que intenten acabar, neste caso, loitar contra a violencia de xénero e, sobre todo, de crear sociedades inclusivas. Creo que todos nós, a nivel social, cultural, o que estábamos aquí falando, económico, social, cultural e, sobre todo, institucional, de chegar a acordos para erradicar así a violencia de xénero. Creo que está nas mans de absolutamente todas as administracións locais, provinciais, autonómicas e estatais de acabar ca violencia de xénero. Creo que esta bancada sempre estuvo acostumbrada a escoitar que a esquerda é a banderada da loitar coa igualdade, de loitar contra a violencia de xénero, e logo os feitos, non hai máis que mirar os día a día, os feitos son todo o contrario. Non vexo que por ser de esquerdas se loite máis pola igualdade, se intenta erradicar así a violencia de xénero e tampouco se fai por parte da dereita. Nós nunca fomos os abanderados con palabras deste eido, sin embargo, sí que o fomos sempre con feitos. Creo que este é un tema para debatir, creo que todos deberíamos chegar a acordos e, sobre todo, unirnos para loitar así pola igualdade
e así erradicar tamén a violencia de xénero. Ben, comezamos unha quenda completa para cada un, posto que deronse lectura as dúas mocións. Empezamos neste orden: Partido Popular, Movemento Salceda, PSOE, BNG. Algo máis que decir? Non. Movemento, Selene. Bueno, eu creo que estamos ante dúas mocións que intentan abordar un mesmo tema, todas ambas relacionadas co 25 de novembro, que é o Día Internacional da Eliminación contra a Violencia Machista. Pero creo que están enfocadas de xeito diferente. A do Partido Popular é unha moción que, baixo a miña interpretación, está máis enfocada na prevención deste tipo de conductas. Voto en falta a palabra machismo ao longo desta moción. Eu non a atopei, o mellor se me escapou. Sí que falan de violencia de xénero, pero en ningún momento lín a palabra machismo. Non sei se me escapou ou non. Perdón? A moción do BNG pois aborda un pouquiño máis aquela atención ás víctimas de violencia de xénero. Creo que ambas posicións son importantes, é importante telo en conta. A prevención é fundamental, a loita na coeducación, pero tamén é importante tratar que facer cando existen os casos de violencia machista, e non podemos negar a existencia deles. Entón, tamén é moi importante falar e valorar sobre como tratalo. Utilízase a palabra de terrorismo machista, efectivamente, eu creo que así é, porque o número de víctimas da punta do iceberg de feminicidios é abrumador, pero falamos da punta do iceberg. O machismo está en todas as institucións, máis ou menos abanderadas. O machismo está presente en todos os ámbitos e non debemos olvidalo. E creo que recoñecelo tamén é importante, non? Falaba tamén nesta moción o BNG de violencia vicaria, un aspecto que eu creo que tamén é fundamental e que non podemos esquecer. En canto ás cousas, os tres apartados aos que se insta, creo que estamos completamente de acordo, non? En ambos os tres, a saúde mental ten que estar cuberta, sobre todo aquelas mulleres que son vítimas de violencia, deben ser cubertas por un servizo de sanidade pública e deben destinarse recursos suficientes que garantan isto. É imposible, eu creo que a día de hoxe, que alguén non este a favor completamente de isto, non? Tamén incrementar esa contribución aos CIMS, os Centros de Información á Muller, e para min un aspecto fundamental que se recolle nesta moción, que, pois, por exemplo, na moción do ano pasado non se falou, que é estes futuros centros de crise de 24 horas para atención ás mulleres vítimas de violencia sexual, que estarán, pois, nos centros de saúde, 5 centros pilotos que a Xunta vai a poñer nestes centros de saúde, importantísimos. Creo que chegan tarde, bastante tarde, pero ainda así necesarios e benvidos sexan. Unha pena que unha vez máis estén privatizados. O señor Salustiano dixo que se vería a que empresa iba. Eu, facendo agora unha búsqueda rápida en internet, as noticias son claras. Eulen gestionará el Centro para Víctimas de Violencia Sexual de Santiago, etc. O sea, non sei se a prensa minte ou non, pero eu creo que xa se sabe cal vai ser a empresa que vai gestionar este servicio, unha vez máis privatizado. Sexa como sexa, servicio necesario, moi urxente, e que, bueno, eu creo que é fundamental que nos centros de saúde se derive e haxa unha atención especializada a esas víctimas de violencia sexual. En canto ás propostas, en canto ás exposicións de motivos na moción do Partido Popular, sí que estou completamente de acordo con este apartado que dice é preciso superar a xerarquización de xénero, na que despois se fala en pasado, non? O modelo social polo que a dimensións ligadas ao poder e a esfera pública asociábanse á masculinidade,
asociábanse en pasado e asocianse en presente. Todas e todos os que estamos aquí presentes coñeceremos algunha compañeira, algunha amiga, algunha filla, algún familiar que para optar a un cargo de poder nunha empresa privada ten que demostrar 100 veces máis que está preparada, que está capacitada e que é válida fronte a algún compañeiro home. Os postos de poder siguen estando en cargos, o sea, siguen estando ocupados maioritariamente por homes, e iso é unha realidade. Tamén dice, a continuación, mentres outras facetas, como a atención, a dependencia e os cuidados desenvoltos no ámbito privado, estiveron identificadas coas mulleres. Estiveron en pasado e están en presente, non fai falta ir moi longe. Por exemplo, temos o servizo de axuda ou atención ao fogar en Salceda de Caselas, onde o 100% do persoal auxiliar son mulleres, un traballo completamente feminizado e precarizado. Queda moito por loitar, queda moito por facer, eu creo que efectivamente temos que estar unidos para que isto mude. Estamos de acordo en que é necesario instar a Xunta de Galicia a estes 3 puntos que aquí se propoñen. Engadiríamos a importancia de dotar de máis recursos económicos. Nesta moción se fala moito dos colectivos educativos, da comunidade educativa, da formación ao profesorado, da formación á comunidade. 6 minutos, Elena. Bueno, que hai que dotar de recursos para que este profesorado poida facer iso. É imposible que nunha clase con 26 nenos e nenas se poida traballar do mellor xeito. E a favor de todos os apartados que se instan ao Concello, creo que se está traballando en todos eles. No primeiro e no segundo xa hai resultados, xa se fixo, e no último pois irá no próximo plan de igualdade, que me gustaría que todos e todas as compañeiras da corporación colaborasen ao longo do mes de novembro nunha xuntanza, nunha mesa de traballo para que fagades as aportacións que estimedes necesarias. Bueno, comparando as dúas mocións, non me parecen incompatibles. A moción da compañeira do Partido Popular, bueno, se ben non nomea a palabra machismo, fala de superar a xerarquización de xénero asociada á masculinidade, polo tanto entendo que prácticamente é un sinónimo. Prevención da violencia de xénero desde unha perspectiva estrutural e transversal, promover principios de igualdade. Vexo que anima a tomar medidas máis ben a nivel local nun concello novo e dinámico como é Salceda, onde, digámoslo así, hai movida nocturna, pois é importante o tema de fomento de conciliación, adhesión dos locais de ocio nocturno. E a do BNG, pois, tamén está ben, digamos que un pouquiño máis crítica, como non sería de esperar de outra maneira, da acción da Xunta, da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade e de rebaixar o seu rango. E, bueno, no resto, no que a instar a Xunta de Galicia, pide máis fondos e recursos. Hombre, eu penso que ao mellor podíamos facer un esforzo en transpoñer as dúas. O sea... Dende o momento que Tano dixo que non, teremos que votar as dúas de maneira separada. Venega, grupo mixto. Vamos a ver, é difícil transpoñer, facer unha transacción con estas dúas proposicións. Primeiro, nós queremos lembrar que estamos falando de 25 de novembro, non de 8 de marzo. Entre que sexan dúas datas que teñen a muller como centro, estamos falando de 25 de novembro, estamos falando da violencia. Da violencia. Daí que fagamos unha exposición de objetivos tan descarnada, porque é a realidade. É a realidade que se alguén se lle conta que hai 3.231 mulleres aquí que teñen protección oficial, é que non sabemos onde meternos, Nós o que vemos na proposta do Partido Popular, e creo que algo pasou o ano pasado, primeiro, mestura 25 de novembro con cuestións no ámbito máis laboral ou de dereitos laborais, que sería 8 de marzo,
E logo, aparte de pasar de puntillas sobre a realidade descarnada que nos relatamos na exposición de motivos, cando fai a proposta de acordo se instar a Xunta a promover os principios de igualdade, eu non sei que se lle pode pedir a unha administración, a un goberno que acaba de eliminar a Secretaría Xeral de Igualdade. Acaba de eliminala. Baixou o rango nunha dirección xeral. Entonces, non nos parecenos que lle falta que ten intención, pero que lle falta realmente ganas de meterlle o dente á realidade que ten a muller, e para iso estamos falando do 25 de novembro, non? Segunda quenda, Partido Popular. Varias aclaracións. Creo que non debe ser consciente do nome real da Consellería de Política Social e Igualdade, é dicir, non se rebaixou o rango, sino que se lle subiu o rango e se asumiu como Consellería. E aparte creouse unha nova dirección xeral xustamente que o que intenta erradicar é a violencia de xénero. Sabes o que votamos nos en falta? Que simplemente intentes instar a un goberno que xustamente é gobernado pola dereita. Por que non instas tamén ao goberno do Estado? O goberno que tanto alardea da igualdade e de loitar contra a violencia de xénero é o que, xunto co seu grupo, o BNG, sacou a lei do solo sí é sí, que o que fai é quitar a agresores sexuais e violadores a calle e rebaixarlle as penas. Iso é o que ten que facer vostede tamén, instar absolutamente todas as administracións públicas para loitar así pola igualdade e, sobre todo, para erradicar a violencia de xénero, que é unha lacra que nos incumbe absolutamente a todos. Iso que debemos facer. Nós, que, como se pode observar, sempre instamos a Xunta de Galicia, que é a Administración Autonómica, a dar pé a novas leyes e, sobre todo, a intentar loitar contra esta lacra como é a violencia de xénero. Instamos ao Concello, que é a nosa administración local, a que siga loitando e a que propoña máis accións e actividades para sensibilizar a toda a sociedade, e instamos ao Goberno Central, absolutamente a todas as administracións, porque todas nos incumben. E se tanto falamos de recursos, simplemente recalcar que tanto no ano 2020 como no ano 2021, con Dolores Castiñeira como responsable de igualdade, este Concello tivo que devolver 2 subvencións, neste caso de igualdade, por non utilizarla nin en actividades nin en recursos neste Concello. Un total en 2020 de 4.622,59 e en 2021 de 855,47. Un total de 5.478,06 en 2 anos. O dito, devolvelo por non efectualo. Nada máis. Vas a usar ti a palabra? Sí, vou a respostar, porque efectivamente, nese momento era concelleiro de Igualdade e esa pregunta formulache 2 veces en sesión plenaria e se che respostou non só por parte da concelleira de Igualdade, sino por parte da concelleira de Facenda, Lucía, naquel momento. Fondos do Pacto de Estado devolvéronse o ano seguinte, compensáronse e non se gastaron porque unha vez máis chegaron tarde a este Concello. Di a verdade. Di a verdade porque ademais está recollida en acta e deronse esas explicacións pertinentes. Non sexas demagóxica e apliques aquí un discurso do que se che deron explicacións pertinentes. Devolveuse eses fondos a igualdade, sí ou non? Non. Sí. Vamos a ver, non se devolveron a igualdade, que eran do Pacto de Estado e foron compensados. Esa é a realidade. Palabra. Bueno, vale. Repito. Deronse explicacións en 2 sesións plenarias e está recollido en acta. O importante é devolvéronse ou non? Xa che contestei. Sí, e senón o boletín oficial do Estado mince. Ou el ou ti. Queres falar, Selena? Veña, adiante. Menos mal que hai que estar unidos nesta causa. Sí, por suposto. Pero non as mentiras e chamar a mí demagóxica. Cada un exprésase como ve que se expresan os demais. No, Ana Cristina, repito, xa se deron as explicacións pertinentes en 2 sesións plenarias. Non insistas e non enganes. Bueno, vou eu que me toca. Vale,
Voume centrar no apartado no que se insta ao Concello de Salceda de Caselas, que estou a favor dos 3 puntos, vale? Pero sí que me gustaría aproveitar esta quenda de palabra un poquinho para contar o que se fixo xa hasta o momento. Fomentar os plans de conciliación, modelos alternativos de cuidado e empregabilidade das mulleres no tecido económico social. Este ano vimos de executar unha subvención que se nos concedeu de maneira conxunta co Concello de Salvaterra, subvención do corresponsables, na que se levou a cabo a primeira escola de familias que queremos agradecer a todas e a todos os asistentes, un total de 153 persoas que asistiron a unha escola de familias que tiña como obxectivo principal fomentar a coeducación e a igualdade de xénero e o concepto de consentimento de relacións basadas na igualdade de dereitos e que tamén se facilitou a conciliación con un servizo de ludoteca para que as familias asistentes pudesen conciliar e deixar ali as crianzas. En canto a colaborar na empregabilidade do tecido económico local das mulleres, é certo, existe unha gran necesidade, os datos son os que son, as tasas de desemprego das mulleres son moito máis altas que as dos homes e, ainda por encima, os empregos son de menor retribución. Queda demostrado así no Programa Integrado de Emprego no que o 65% das participantes foron mulleres. E gracias, non? Gracias ao cal se conseguiron insertar a día de hoxe a 27 mulleres participantes. No obradoiro de emprego que se está a executar existe paridade tamén con 12 homes empregados e 13 mulleres empregadas. Algo que creemos fundamental para que se siga fomentando o traballo e a conciliación. Aspecto fundamental que tamén se deu por primeira vez este ano, dentro tamén da subvención do corresponsables, foi que 30 menores foron durante un mes de verán e de xeito completamente gratuito foron atendidos 5 horas ao día, 5 días a semana para favorecer a conciliación laboral para que promover que as súas nais pudesen traballar. Desde aquí tamén agradecer e felicitar o traballo que fixo o Colexio Altamira na derivación destes casos, que foi tamén seguido polos servizos sociais. Un traballo fantástico que tuvo uns resultados moi positivos. En canto ao segundo punto, incremento a colaboración coas asociacións de mulleres do Concello como obxectivo para promocionar a igualdade en todos os eidos. En Salceda temos unha asociación de mulleres, que é a Asociación de Mulleres Rurais Caselas, que penso que se colabora a Cotío, que estamos semanalmente en contacto, pero tamén creemos que é importante colaborar con aquelas asociacións que teñen un apartado específico de igualdade e que loitan contra a violencia machista e que teñen un departamento de igualdade, como pode ser o exemplo da Asociación 1314, coa que se colaborou na programación co 8M. Pero para nós é fundamental colaborar con absolutamente todo o tecido asociativo e con todos os colectivos e que as mulleres formen parte da directiva de todas as asociacións. Solo así poderemos estar representadas. Comunidades de montes, asociacións veciñais, traídas de augas, comisións de festas, etcétera. E nos parece moi interesante este último punto para adherir aos locais de ocio nocturno e a ese protocolo que chegará breve, porque sí que creemos que é algo fundamental. Partido Socialista, Grupo Mixto BNG. Só contestar unha cuestión á señora Cristina Pérez, e que consellos vendo que para mí non teño. Nos di que nos na moción, na proposición, non falamos nada dirixido ao Goberno do Estado, pero é que na propuesta do Partido Popular tampouco se fai nada dirixido ao Goberno do Estado. Vale, pasamos á votación das mocións. En primeiro lugar, imos a votar a moción do Grupo Mixto BNG relativa á reivindicación do 25 de novembro e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. Votos a favor desta moción. Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE BNG.
Abstencións? Abstención do Partido Popular. Votamos a moción do Grupo Partido Popular con motivo do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor do Partido Popular, Movemento Social de PSOE, abstención do BNG. Pasamos ao punto 11, unha moción do Grupo do Partido Popular en relación ao canon de Sogama. Adiante. Ben, como xa debatimos na anterior, simple e llanamente vou dar lectura á proposta de acordo que sometemos a votación nesta sesión plenaria. O punto primeiro é exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. O segundo é exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama ao que tiña dereito ata final da súa vida útil ata 2026. En terceiro lugar, unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a súa prevista para o ano 25. Como manifestei anteriormente no debate da outra moción, pois nos estamos, e o Partido Popular está en contra da implantación deste tasazo, pero certo é verdade que, como ben se dixo, ven dunha lei estatal que é de obrigo cumprimento a implementala nas comunidades autónomas. Se dixo aquí de modelos de outros países, concretamente o señor Marcos, concelleiro da área da xente ecolóxica, e o certo é verdade que a día de hoxe nin Alemania, nin Suecia, nin Finlandia fixeron a transcripción da directiva europeo e de momento non hai noticias ao respecto. De 27 estados membros, máis de 18, pois a día de hoxe non a transcribiron. Ben, reitero o que dixen anteriormente, non? É dicir, aquí pois se dice, se manifesta todo en contra de, pero cando ten responsabilidades de goberno, se tuvo responsabilidade de gobernos, absolutamente nada se fixo en contra dese modelo, e máis ben todo o contrario, ou prácticamente pois seguir no que se estaba facendo por aquel entón, non? E xa, pois, por último, aclarar que a palabra respecto da foto que enviei, eso sucede todos os mércores, e ven o camión do lixo do Concello, carga todo no camión, misturando cartón, plástico, caixas de madeira, etc. Todos os mércores. Ojalá, sí, non me podes negar, señor concelleiro, porque negar estás mentindo cando todos, a ollos vistas de todos, se fai. Dende fai moito tempo. Entón, ojalá que este toque de atención vale a pena e que a partir do próximo mércores efectivamente se pare. E que compare vostede a recollida de cartón selectivo que se fai polos comercios por unha empresa que ven con camión única e exclusivamente de cartón, pois dista moito da seriedade que vostede debería ter ao respecto en esta materia. Por lo tanto, volvo a insistir no negacionismo de cando un ataca pois ao sistema que temos en Galicia respecto da planta de Sogama, e como aquela que dixen fai minutos atrás, non? Vostedes están en contra dos muños nos montes, pero queren a eólicas e enerxías renovables. As dúas cousas, ou unha ou a outra, ou as dúas conxuntamente. Aclárense vostedes. Vostedes queren industria, pero non, o sea, queren traballo e oportunidades de traballo, pero non queren as industrias. Queren pedra nas obras, pero non queren as canteiras. É dicir, en fin, a historia de toda a vida do buenismo, que todo sería maravilloso, fantástico e super guai, pero a realidade non aquí, en Salcedo, en Galicia ou en España, senón en calquer parte do mundo, non? E lóxicamente reconocendo que todo é mellorable, como é o día a día de cada un de nós en todos os eidos da vida. Nada máis, simplemente creo que é de xustiza, unha vez máis, mostrar a nosa coherencia do que pedimos, é dicir, que o Goberno do Estado non aplique o tasazo a recollida do lixo, que temos que aplicar os concellos aos veciños, o tratamento dos residuos urbanos,
e automáticamente se deixará de aplicar por Sogama. As dúas cousas pois é imposible, ou unha conleva a outra e viceversa. Se se elimina non se aplica, se se aplica hai que aplicalo. Quenda de intervencións, a verdade é a segunda vez que o dice, non sei de onde saca que estamos en contra das canteiras. Eu esta mañá estuve nun evento no IFEBI apoiando o sector da cantería cos canteiros de Salceda e eu non sei de onde saca esas afirmacións. Estamos en contra dos eólicos, home, igual estamos un pouco en contra de que non lo poñan en todas as serras, é que o mellor en Madrid tiña que haber algún, ou é que non hai vento en Madrid. Claro, nos defendemos o territorio, vostede defende outras cousas, que son as siglas do seu partido, pero os intereses dos galegos pouco. Palabras? Bueno, en canto ao que decía dos mércores, non, e da recollida do lixo, nós temos os contenedores de todos os tipos de todas as clases dos residuos. A xente debería ser consciente de toda a separación que debe facer. Eso creo que a día de hoxe xa non cabe duda, non, de que todo o mundo sabemos en onde temos que meter os nosos residuos, cal é o color do residuo que corresponde, e, bueno, hai un pouquiño de conciencia, non, de cada un. Depois, é certo que, bueno, pois hai nos mércores se acumula un mogollón de residuos, e a mellor se mezclan residuos no contenedor verde que non teñen que ser, pero, bueno, eso xa non é cousa nosa. Nos recollemos residuos para que non queden aí no contenedor residuos por todos os lados e residuos polo chan, e os propios mércores, a empresa que recolle o cartón e o plástico tamén ven a facer a recollida. O sea, cada un recolle o seu tipo de residuos, a súa sección. Non sei a que ven iso. Nada, en canto á moción, obviamente nos votaremos en contra polo xa exposto no anterior moción presentada polo BNG. Nos instamos a un cambio do modelo Sogama. Volvemos a repetir se fai falta, non? É un modelo que está centralizado, moi pouco eficiente. É un modelo que busca a solución de xestión dos residuos na incineración, que debemos escapar dela, moi baixa tasa de reciclaxe e vai en contra dos principios do desenvolvemento sostible e do bienestar das xeracións futuras, non? Nos abogamos por un modelo moito máis, un modelo que sea máis localista, que non sexa tan centralizado, o sea, un modelo descentralizado, que sexa máis eficiente e que primen sistemas alternativos, sistemas como a compostaxe, como a reciclaxe ou o biogás. Bueno, aposta tamén por o que falábamos antes, non? Pola inversión na creación de novas plantas de reciclaxe e nunha xestión nun modelo de xestión para a economía circular, non? Convertir un residuo en produto e devolvelo ao ciclo. Pouco máis que aportar. Partido Socialista? Tampouco quero ser repetitivo. Básicamente, se a directiva viu do Parlamento Europeo, dada a correlación de forzas, o apoio do Partido Popular tivo que, ou do Grupo Popular Europeo, socialistas e verdes, senón non dubido que desen os números. Xa comentei o escrito da Federación Española de Municipios e Provincias, que non cuestiona tanto a tasa, sino a maneira de aplicala. É evidente que sí, temos o tema de Sogama, vale? O curioso é que o tema o modelo Sogama é o que máis critica o Parlamento Europeo. Iso non é culpa só do Partido Socialista. Nada máis. Grupo Mixto? Bueno, o debate xa está bastante dado, non? Eu creo que o Partido Popular con esta moción o que pretende é que non cuestionemos o modelo Sogama, que no fondo do asunto de toda esta da tasa que se impón. A tasa que se impón é camiñando cara a modelos diferentes de xestión de residuos, cousa que o Partido Popular, na súa responsabilidade aquí en Galicia, obvia e continúa ou expresa deses compromisos que ten con Naturgy de queimar en Sogama e o que non se poda queimar a vertedoiro.
A cantidad de reciclaxe que tiña previsto Sogama manifestado a través do goberno galego durante moito tempo non se cumpre en absoluto, non se chega nin ao 5%, co cal a taxa por onde ven dada, pero que eu antes de vir aquí a este pleno estiven buscando información en páxinas de medios serios que falan con seriedade e podemos mirar aí en Conversación, unha páxina internacional que fala do tema dos residuos e explica claramente por que o Estado español está obrigado a aplicar a taxa. Outra cousa é como se aplica a taxa. Iso é o que teñen que definir finalmente en cada lugar. Agora, poñernos aquí a ver que modelo de residuos poderíamos xestionar ou traballar neste Concello sería bastante longo e me parece que non corresponde hoxe, non? Agora, que a taxa é inevitable para que o Estado español se evite unha multa da Unión Europea é incuestionable. O cal, pretender aquí dicir que Madrid non impoña esa taxa é como dicir ímola pagar por outra vía. Por qué? Porque o Partido Popular non está disposto a darse de baixa do modelo Sogama. Votamos a esta moción do Grupo Partido Popular. A segunda quenda xa lle din a todo o mundo. Non me la din a vos? Pois adiante. Sí. No, simplemente por aclarar. Da igual, tes os teus 3 minutos, sin problema. Dúas cuestións, señor concelleiro de área. Quere remendar o error xa está, é dicir, o que se está facendo miércoles está mal feito e punto, pelota, non tente xustificar o injustificable. Xa está, é así e xa está. Señor Salustiano, nós non pretendemos que vostede non critique ou opine ou discrepe ou manifeste o seu posicionamento do seu partido en contra dunha cuestión, en este caso, de Sogama. Pode estar tranquilo que, por sorte, en España e en Galicia, vostede non vai ter o problema que teñen os compañeiros de Venezuela, o que o goberno o ditador Maduro apoia a súa líder, e o veñen aquí a deter. Tranquilo que o presidente Alfonso Rueda non vai vir aquí a vostede a taparlle a boca e en expresarse libremente do que considere oportuno. Por sorte, aquí se pode expresar libremente, ainda que discrepemos no posicionamento. Pero non é unha risa, é a realidade. Lamentable, pero é o que vostedes, o BNG, apoian en Venezuela. Eu non sei para que lle dou os 3 minutos. Total, non fala da moción. Votos a favor da moción do Partido Popular en relación a Sogama? Votos a favor do Partido Popular. Votos en contra? Votos en contra de Movemento Salceda, PSOE e BNG. Punto 12, a moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE relativa ao comedor escolar do CEP Altamira. Bueno, vou xa directamente sen preámbulos. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE considera de gran importancia a construción dun comedor escolar no CEP Altamira, xa que no ano 2018 colocáronse por parte da Consellería dous contenedores en principio de xito provisional, pero que a día de hoxe permanecen. A madeira do chan está en proceso de aparecer e o deterioro que sofren é constante, así como a enorme oscilación térmica que sofre o alumnado que usa debido a deficiente calefacción, así como a inexistencia de aire acondicionado nas épocas de altas temperaturas. 15 de outubro de 2018, o Valedor do Pobo respostou ante unha queixa daquela voceira do PSDG-PSOE Verónica Tourón o inicio dos trámites tanto ante a Consellería de Educación como ante o Concello de Salceda de Caselas para a construción do solicitado comedor escolar. O expediente iniciado por devandito organismo con número de 3Q 18.729/18 ainda non foi atendido. O 4 de xaneiro de 2022, a alcaldesa naquel momento, tras o primeiro Consello Veciñal de Salceda celebrado o 16 de decembro de 2021, xa solicitou o Conselleiro de Educación a solicitud dunha reunión para abordar as deficiencias educativas no novo Concello. O PSDG-PSOE considera esencial a construción dun comedor escolar con todas as condicións necesarias. Básicamente, solicitamos que se cambien os contenedores por un comedor como entendemos que debería ser. Sen dúbida, o actual comedor, a verdade é que non cumple as expectativas en canto a instalacións e servizos, nin tampouco, obviamente, de ubicación. Pero queremos que quede reflexado, porque ti mesmo reflexas toda a situación cronolóxica con datas na moción,
que para presentar esta moción e facer a proposta, neste caso, de construcción de un novo comedor escolar, ti e o vosso equipo debería haber chegado a este pleno, neste caso, cos deberes feitos, porque non esquezades que desde o ano 2019 ata piques fai un ano o vosso grupo estaba dentro do goberno e nos 2 últimos anos estivo ao mando da alcaldía. En primeiro lugar, tendo un plan xeral aprobado, que sin dúbida si este goberno, si este grupo municipal fose goberno sería a prioridade, que non este aprobado é responsabilidade dos últimos 17 anos os vosos 3 grupos, PSOE, Movemento Salceda e BNG. Como dicía, cun peixón aprobado quedaría reflexado que a edificación anexa ao Colexio CEP Altamira como un comedor escolar ou outras áreas de esparcemento se puidese levar a cabo. Neste momento non hai plan xeral nin expectativas de que o haxa a curto plazo. É por iso que nós, por suposto, aceptamos esta moción e todo no que nela expón o Grupo Socialista, e o noso voto vai ser favorable, porque sempre temos que mellorar e este comedor ten que ser adaptado ás circunstancias que precisa a mocidade, neste caso salcedense. Como dicíamos, o noso voto vai ser a favor desta moción, xa que neste momento, no momento no que se votou a favor da solución, neste caso dos contenedores, foi porque era a única solución que se planteou por parte do goberno, era ou iso ou non levar a cabo nada, pero é certo que non é a maior maneira de efectualo e sempre estaremos dispostos a solicitar, como xa fixemos na anterior moción, ás administracións que sexan precisas, as mellores que os nosos cativos e que Salceda merece. Vai defender esta moción Selene, pero no eido urbanístico vouche a respostar eu. Eu creo que puidestes ter aprobado un peixón en 32 anos de goberno e máis dende as normas subsidiarias vosas do 97, estas que ocasionaron o catastrazo do que responsabilizan o Concello e do que está denunciado polo que está denunciado o Estado e o Ministerio de Hacienda. Creo que en 10 anos tamén tuvestes tempo de facer un peixón e máis, como vos non o fixestes, fixémolo nós, propuxémolo e traémolo a esta sesión plenaria no 2016 e que fixo o Partido Popular? Votar en contra. Esa é a situación do peixón actual en Salceda de Caselas. Urbanísticamente estáse traballando, pois, xa se obtiveron terreos a través do PERI, estáse traballando en fórmulas urbanísticas deste tipo, pois para que Salceda siga crecendo, teña dotación de vivenda social, que o Gallá, a Xunta, tras o convite que lle fixemos de cesión de terreos gratuitamente no PERI, teña ben construir venda social para a nosa xuventude tan necesaria. Esa é a situación real do peixón en Salceda de Caselas. Salceda, perdón, Selene, la llevo en el corazón. Chámame mal moitas veces polo nombre, pero Salceda é a primeira. Bueno, nós estamos completamente a favor desta moción, tan a favor de que antes de que empezara este curso escolar xa fixemos esta solicitude, pero sí que me chama a atención o que di Ana Cristina, atenda, porque baixo o meu punto de vista hasta este momento nunca me plantei ningún colectivo, nin as AMPAs, nin os directores que estuvese mal ubicado o actual comedor. Eu creo que o problema é que son as instalacións insuficientes po tipo de poboación que temos, e bellas, e bueno, que hai que botar abaixo e facer unhas novas como se debería, pero non creo que este mal ubicado, creo que está cerca do Colexio Altamira, cerca da sede do CRA e cerca do pabellón municipal. De todas formas, oye, pois é algo que terei en conta e preguntarei aos colectivos. En canto ás temperaturas e a climatización que se recolle aquí, é certo que son máis altas na parte do nova, na do contedor, que no outro, pero sí que está climatizado. De feito, cando chegamos estaba estropeada a climatización e foi o primeiro que se fixo arreglala. Pero, bueno, independentemente diso, vou a proceder a ler o que se lle enviou á Xunta de Galicia, no que se recolle
o que solicita o Partido Socialista, en o que se centra a atención e a importancia nun novo aspecto que non se ten en conta nesta moción, que é que só hai 4 VCs para 150 nenos. A sociedade cambia, os modelos económicos cambian e os modelos de familia cambian. E as familias necesitan conciliar. E para conciliar necesitan servicios. É dicir, cada vez nenas e nenos máis pequenos fan uso do servicio do comedor. Nenos e nenas que, debido á súa edad, teñen enuresis, teñen incontinencias e necesitan ir con máis asiduidade, máis frecuencia aos baños. E 4 baños para 150 nenos son completamente insuficientes, sobre todo para aquela infancia de 3 anos, non? Paso a ler o que se lle enviou á Xunta de Galicia. O próximo mércores 11 de setembro dá comezo un novo curso escolar e dentro do Concello de Salceda de Caselas queremos poñer no seu coñecemento a situación que se vai dar no referido ao comedor escolar que acolle ao alumnado do CRA Raíña Aragonta e do CEP Altamira conxuntamente. Para este curso teñen solicitado o servicio de comedor un total de 150 nenos e nenas de 2 centros educativos. Destes 150, 60 nenos e nenas pertencen á educación infantil e destes un total de 23 casos teñen entre 2 e 3 anos. Actualmente as instalacións do comedor escolar contan con 4 VCs, 2 para o espazo do alumnado de primaria e 2 para o espazo de educación infantil, que son os contedores prefabricados, que teñen que dar servizo ao total dos 150 nenas e nenos. Esta realidade está provocando situacións de incontinencia ante nenos e nenas de idades tan curtas que se verá agravado no vindeiro curso polo incremento do alumnado de primeiro curso de educación infantil. Por outra banda, o chan dos contedores prefabricados atópase nun estado de deterioro que fai precisa a súa sustitución no menor prazo de tempo posible. Polo exposto anteriormente, solicita 1. A dotación urxente de novos VCs nas instalacións do comedor escolar que dean cobertura á totalidade do alumnado que fai uso do servizo. 2. A revisión e reparación ou sustitución do chan dos contedores que acollen o servicio do comedor escolar ante o seu deterioro. 3. A construcción dunha novas instalacións para o servizo de comedor escolar, eliminando os contedores que se colocaron de xeito provisional. Por todo isto, non podemos máis que estar a favor desta moción, xa que nesta ocasión traemos os deberes feitos. Tano? Ben, o evidente, o que creo que coincidimos todos é que as instalacións son insuficientes e carentes cando menos dunha mínima comodidade. O que teño moitas dúbidas é se para facer un comedor se necesita facer un plan xeral. Non o sei, teño as miñas dúbidas. En todo caso, nós vamos a votar a favor. Nos parece interesante cando menos que a corporación manifeste esa posición. Aínda que non somos, da verdade, non temos moita esperanza de que a Consellería de Educación faga nada, porque o Goberno galego está cabalgando en largar cartos públicos ás entidades privadas en todos os eidos, un deles a Consellería de Educación, lamentablemente. Mais? Pois procedemos á votación da moción. Moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE relativo ao comedor escolar do CEP Altamira. Votos a favor desta moción. Unanimidade. Pasamos ao punto 13, a moción do Grupo PSDG-PSOE sobre as deficiencias de cobertura telefónica e de televisión dentro do termo municipal. O Grupo Municipal de PSDG-PSOE faise eco das queixas que nos trasladan moitos veciños e veciñas sobre a deficiente cobertura, tanto de sinal de televisión como de cobertura móvil. No caso de televisión, a maior parte das queixas proveñen da zona da Picoña e San Xurxo, onde dependen do repetidor instalado no campo das Coruxeiras, que ao parecer dá un servicio moi deficiente e existen moitos problemas para a recepción dos sinais de televisión. A cobertura de telefonía móvil é outra queixa que en moitas zonas do noso concello onde existen moitas zonas de sombra. No caso da cobertura móvil, estas zonas de sombra repártense por todas as parroquias. Neste caso, sería preciso facer un estudio das zonas de sombra que existen e analizar as necesidades de mellora do sinal telefónico en todo o concello. Iso, basicamente,
non é un problema actual, iso podíase traer como rogo, pero miramos que algo que se alarga no tempo e que igual era bo estudialo entre todos e buscar unha solución para a poboación, dado que son cousas que se usan a diario, son iso, servicios que demanda a poboación. Partido Popular. Boas noites a todos e a todas os presentes aquí na sala e os que nos ven a través da canle de YouTube. O noso equipo vai votar a favor da moción, evidentemente. Bueno, non sei se é desconocemento, pero na acta do pleno anterior xa se votou que Santi había comunicado 24 de xullo do 24 que se había exposto que había deficiencias na cobertura de televisión, sobre todo en Picoña e San Xurxo e Soutelo. Non sei se o Concello fixo algo respecto a iso, e queixas que tamén ten o Concello, evidentemente, por instancias de veciños, sobre todo da Picoña. Vale, nós como partido político puxémonos en contacto coa Oficina Técnica de Dividendo Digital de Galicia, donde nos notificou as áreas que hai problemas de cobertura e actualmente sigue habendo problemas, e traslado ao Concello, que é competencia deles, de que o centro de extensión de cobertura que hai en Picoña, que necesita mantemento, non sei se se levou a cabo, se non, fixestes as competencias que tuvestes que facer, pero a verdade é esa. E teño mediante correo electrónico, teño esquemas, todo o que queirades saber, que si queres trasladolo. Pero notificarnos que iso, que o problema é do centro de extensión de cobertura e competencia municipal. Que esa sí que non é problema de... despois hai a de Arbo, Cañiza... A que temos en Curuxeira. Yes. Que non é... E é mantemento municipal. Que non é competencia nosa. Sí. Non, notifícanos a través, xa vos digo, da Oficina Técnica de Dividendo Digital en Galicia, que é competencia municipal. Bueno, ahora explicamos. Rematache? Sí. Alex, concelleiro de Novas Tecnoloxías. Bueno, vale, separamos polas dúas bandas. En primeiro lugar, televisión. Bueno, sí que é certo que para explicalo, bueno, en Salceda existen distintos repetidores de televisión e dous deles que son os que instalou o Concello nos últimos anos, fai anos xa, quero lembrar no 2010-2011, no barrio de Loureiro, na Picoña, e en Soutelo. Debido ás deficiencias que había nestes barrios, nestas zonas para recibir a TDT e a televisión, o Concello fixo un gran investimento nunha competencia que non, evidentemente, non lle compete, non é competencia municipal as ondas electromagnéticas que transmite a televisión, pero bueno, así o fixo o Concello, a espera de que por fin Retegal, empresa pública da Xunta de Galicia, dera o servicio que lle compete. Respecto de Loureiro, non sei cando che pasaron o aviso, pero bueno, explicoche a realidade. A realidade é que o día de hoxe está funcionando perfectamente e se me deixas acabar, pois eu sigo, despois teste outra ronda e falo sin problema ningún. Despois da tormenta, o temporal, a principios de outubro, sí que me avisan a mí naquel mércores a media mañán de que a porta da caixa onde está ese equipo está aberta. Bueno, foi evidentemente, que a chuvia que entrou, todos sabemos que a electricidade e a auga non se levan nada ben. Bueno, sí que se estropearon varios equipos, estuvemos 2-3 días sin poder reponer esos equipos e hasta que chegaron as pezas de recambio e se instalaron. Cando se instalaron os equipos foi cando nos demos conta, o técnico que se encarga diso, de que o problema a maiores tamén viña de Cruxeiras, do repetidor onde se recibe a señal. E dende ese momento é cando nos comezamos a pôr en contacto con as dúas distintas empresas que levan eses centros, que por un lado Retegal, a empresa pública galega, e por outro lado Celnex. A día de hoxe me consta que aínda non viñeron a reparar de todo, sí que sei que pasaron en algún momento, pero aínda non viñeron de todo.
A día de hoxe, o de Loureiro funciona perfectamente. Non che digo que non precisa mantemento posiblemente porque as horas de uso deses equipos xa se pasaron. Entón, por iso, seguramente, a mellor marca que precisa mantemento. Podes compartirme si queres o que che mandaron, que non teño ningún problema en analizarlo e pasarei yo a empresa que se cargue de mantenimento. Pero o certo é que ese repetidor o único que fai é repetir o sinal que chega dende Cruxeiras. Respecto á telefonía móvil, bueno, sí que é certo que en Salceda aínda existen varias zonas de sombra nas que non se colle cobertura, nas que entra cobertura portuguesa. Bueno, cada certo tempo o Ministerio de Industria manda un comunicado ao Concello, que o último chegou no ano 2022, e no que fan as zonas que as teñen detectadas que lle chaman zonas grises e zonas blancas. Zonas grises son as que teñen unha compañía que dé a servicio e zonas blancas as que non teñen ninguna compañía que dé a servicio. Nese mapa do Ministerio xa está incluído todo o termo municipal de Salceda, xa están identificadas esas zonas grises, esas zonas blancas, por lo tanto, bueno, nos dentro do Concello non fixemos ninguna alegación porque xa estaban incluídas. Insisto, poderíamos pornos en contacto con, bueno, neste caso non sería que as empresas que suministran, penso máis que sería co Ministerio, pero bueno, evidentemente non hai ningún tipo de problema por volver a contactar con estes operadores. Ben, as carencias existen e eu o da televisión o vivo personalmente, coa galega exclusivamente, pero o vivo. En todo caso, nos imos apoiar a moción, primeiro, porque instar o goberno local a que xestione unha mellora nese sentido, pois ten toda a lógica do mundo, non? E, en todo caso, a responsabilidade logo de a quen compete determinados repetidores ou amplificadores, bueno, pois é unha cuestión máis técnica que deste pleno, non? Algúnha palabra máis? Pois antes de votar a moción, eu sí que quería facer un apuntamento. Dentro da ECTEC Río Miño formamos parte dese organismo 16 concellos e 10 cámaras, 10 cámaras portuguesas. Levamos anos pelexando por esta situación de falla de cobertura en toda a raia do Miño, dende a Guarda ata Crecente. Temos un problema tremendo, vive o Salvaterra, aínda hoxe a tarde falaba con Marta, que alcaldesa, temos un problema serio. E os 26 concellos fixemos unha reclamación para que os dous países de forma internacional poñan solución a un problema que temos grave. Ti, Vanessa, sábelo ben. Sobre todo en Entenza, en Soutelo, sufrímolo moito precisamente pola cercanía con Portugal. Para que vexades, 26 concellos pelexando por este tema dende fai anos e seguimos sin que nos dean resposta e sin que nos dean solución a esta problemática. Polo tanto, como xa... Nada, se me deixa solo instar tamén que moitas veces os usuarios deben facer a chamada atención ao cliente demandando ese servicio de cobertura. Iso amplía máis. Se ao final solo van de institucións, si os usuarios nos me consta propias, que o fan, porque ademais o Concello de Salvaterra alentou a iso. Pero é un mínimo de xente que o fai, asegúrocho. Deberíamos de facelo máis e con continuidade, e sobre todo dende as zonas esas que fallan. Pois aí queda o recado dado e facedelle caso a Vanessa e insistide na demanda. Votamos entón a favor da moción do Grupo PSDG-PSOE sobre deficiencias de cobertura telefónica e de televisión dentro do noso termo municipal. Votos a favor, unanimidade. Rematada a parte resolutiva cos seus 14 puntos, pasamos á actividade de control. O punto 15 fala do expediente 2241/2024 da acción de conta de comunicación da oral respecto da facultade de liquidación previa á matriculación dos vehículos de tracción mecánica. Quedada da conta, o punto 16 da acción de conta de decretos dende o número 2024-1048 do 26 de agosto ata o número 2024-1405 do 25 de outubro. Dada a conta, queda feita. Sí?
Ben, eu quería que se nos aclarara, hai un decreto, en concreto, o 1402, donde se propón unha proposta do Concello de Facenda abonar unha sanción por infracción tributaria da Tesorería Xeral da Seguridade Social por un importe de 1.875 euros. Queremos saber a que se refiere isto. Sabemos que é da Tesorería, pero en concreto a que se refiere. Pois eu agora mesmo non me dou conta dese decreto, son decenas, por non decir centos de decretos. Entendo que o Concelleiro de Facenda debería saberlo, non? En todo caso, non temos por que sabelos todos de memoria. Joaquín, vostede sabía de memoria todos os decretos ou... Bueno, non asinaba decretos. Entendo que é complicado sabelo. Buscarémolo e ao longo... No, o número de decretos sabe, lo dixo, o 1402. 1402. Ao longo da sesión buscarémolo e leerémolo, porque non sabemos, non recordamos de memoria que dice ese número de decreto. Vale, pasamos ao punto 17, a petición de comparecencia da señora alcaldesa en relación ao presunto suposto de acoso, perdón. E a petición concretamente do señor Santiago Rodríguez dice: petición de comparecencia da señora alcaldesa para dar conta e explicacións das medidas, accións, notificacións, reunións, etc. sobre o presunto acoso que fai mención o escrito presentado por rexistro o día 5 de outubro o sindicato CESID. Esta alcaldesa que vos fala e a organización política da que forma parte, Movemento Salceda, cree na transparencia e na información. E, dende logo, a nosa posición será sempre favorable a dar as explicacións que se nos pidan en asuntos de carácter e interese público. Pero este asunto creemos que non é de carácter nin de interese público, posto que a presunta vítima xamais quixo que isto trascendese. E pola contra, o que fixo vostede, o que fai hoxe pedindo a miña comparecencia, señor Santiago Rodríguez, solo pode producir maior dano a esa muller. Vostede, señor Santiago Rodríguez, cometeu un gravísimo erro ao facer público un caso de presunto acoso nas súas redes sociais, sen antes ter preguntado a esta alcaldesa ou pedido acceso ao expediente para ter información de todo o acontecido. De verdade, formamos parte dunha mesma corporación municipal, con todas as diferenzas que poidamos ter políticamente, que son moitas. Pero vostede e calquera pode tomarse a molestia de falar conmigo, de achegarse, de preguntarme directamente, sen ter que facelo a través de redes sociais, sendo un caso tan delicado como este. Como xa lle dixen a través dunha mensaxe tan pronto tiven coñecemento da súa publicación en redes sociais, o asunto mediatizouse e fíxose público na prensa pola súa culpa, deixando a víctima aos pés dos cabalos, exposta totalmente. Estou segura de que vostede recibiu tantas chamadas e tantos mensaxes como recibín eu querendo saber o que pasou e quen é a víctima. E todo, repito, a raíz da súa desafortunada publicación. Unha irresponsabilidade que, cando menos, é para pedir a súa dimisión. Non desexo falar disto en público por responsabilidade e, sobre todo, por protexer a presunta víctima. Pero vou aclarar as medidas adoptadas para protexer a unha traballadora deste concello, porque é o meu deber e a miña obriga política e persoal. A primeira medida, reunión con todas as partes, traballadora, persoa acusada, representación sindical. A segunda medida, separación. Dende o primeiro momento adoptamos medidas que garanticen a separación entre as dúas persoas. Medidas que se manteñen a día de hoxe, cando menos ata que haxa unha resolución. Terceira medida, xudicialización. Unha vez que a traballadora presentou un escrito no rexistro deste concello ante a ausencia dun protocolo aprobado e despois de consultar cos asesores xurídicos,
Emitín providencia da alcaldía ca orde a xefatura de policía para informar das accións e dereitos que lle asisten a presunta víctima, como dereito a presentar denuncia ou os servizos de asesoramento aos que podía acudir. E din traslado deste atestado recollido á Garda Civil e ao xulgado. Cuarta medida, elaboración dun protocolo. Estás elaborando neste momento un protocolo que será levado próximamente á Mesa Xeral de Negociación para logo ser aprobado polo Pleno desta corporación. O caso está xudicializado. A xustiza resolverá e esta alcaldesa acatará. O meu compromiso na defensa da igualdade e a loita contra o machismo é e será firme sempre. E remato facéndolle unha pregunta a vostede, señor Santiago Rodríguez. Ou ese feito mesmo, publicado en redes sociais, falado coa prensa, si se tratase dun caso que afectase algunha muller da súa familia? A suposta vítima ten que ser a única persoa coa potestade de decidir se dá un paso frente e o fai público, ou se quere que se resolve en privado. E vostede saltouse esa facultade que non lle correspondía. Ben, señora alcaldesa, esa é a súa interpretación bastante lexo da realidade. Vostede se atesoura unha vez máis a plena verdade sobre un asunto, fala en nome de terceiras persoas, cando certo é verdade que dixo bastantes mentiras na súa intervención. Mire, ante a información que nos chegou a principios do mes de setembro dun presunto caso de acoso sexual no noso concello, dun home hacia unha muller, ambos os dous, traballando para o concello, e logo de indagar, escoitar e falar con persoas sobre dita cuestión e ter o primeiro documento do sindicato citado, CESIT, onde se lle solicita a vostede como alcaldesa a convocatoria urxente dunha reunión para, leo textualmente, o inicio da tramitación do protocolo de prevención de actuación frente ao acoso laboral / sexual do concello. Cerro comillas. Polo que ven a confirmar que a día de hoxe non existe dito protocolo. Neste primeiro escrito dice claramente a gravidade do supostamente sucedido, polo que insta a esa urxente xuntanza. Pois ben, despois de todo anteriormente dito, este grupo municipal do Partido Popular tomou a decisión de pedir esta comparecencia da señora alcaldesa para que informe a Corporación Municipal e, por ende, a sociedade sacedense das medidas e accións que puxo en marcha ante dito suceso. É a nosa obligación, é a nosa obligación, é o noso deber. Reláxe, señora alcaldesa, escoite que estou intervindo eu igual que a escoitei a vostede. Porque moralmente así o debemos facer. Segundo, polo deber de exercer como fiscalizadores das decisións e accións do goberno en todos os asuntos, e máis nun desta gravidade. E o terceiro motivo, por xustiza, por dignidade en defensa das vítimas do acoso, nesta ocasión para un presunto acoso sexual. Señora alcaldesa, señores e señoras concelleiros, no Partido Popular non señalamos, no Partido Popular non nombramos, no Partido Popular non acusamos, nin criminalizamos, nin culpamos, nin xulgamos, nin condenamos a ninguén. Nós non somos nin fiscais, nin xuíces, nin a Garda Civil. Nós somos claramente o grupo maioritario desta corporación que controla a labor e a non labor e non accións dun goberno minoritario apoiado por dous grupos. Vostede, neste caso, señora Dolores Castiñeira, e os feitos me vou a remitir, mirou para outro lado. Perdone que yo diga. Vostede intenta silenciar e que non se fale do asunto. Intenta facer vítima o presunto acosador e a vítima real en culpable. Voy a decir moi clariño. Voy a decir moi clariño. Señora alcaldesa, é indigno de calquera persoa
É indigno dun home ou dunha muller, pero é máis indigno, sendo alcaldesa, seguir mantendo esa ambigüedade e esa actitude negacionista ante noticias e información que a ten dun presunto caso de acoso sexual no concello que vostede preside. Vostede sí, señora alcaldesa, por isto debería dimitir. Sabemos que non o vai facer, porque vostede non ten coherencia entre o que predica no tocante ás mulleres co que fai cando ten un asunto tan grave como este para demostrar eso do que lardea e di defender. O seu feminismo, señora alcaldesa, é de pancarta e de megáfono. Solo o utilizaría se o presunto acosador fose, según o seu prisma de parecer, unha persoa afín ou militante do Partido Popular. Seguro. Entón sí. Aí sacaría vostede, seguida dos seus secuaces e feministas populistas, a pancarta, o megáfono, a todo volumen, e prendería rúas de manifestos, concentracións contra ese home sin respetarlle a súa presunción de inocencia, como si facemos nós con todas as persoas que se vexan involucrados en casos como isto. Digo isto con total rotundidade, señora alcaldesa, porque vostede xa ten pasado neste eido. Vostede logo yo vou a recordar. A primeira comunicación que vostede tiveron foi mantida entre o señor concelleiro Marcos Troncoso e a vítima, a petición desta, no entorno do campo de fútbol da Gándara, a finais do mes de agosto. Aí se lle trasladou a vostede o que estaba acontecendo, e vostede, señor concelleiro, ya reconoceu que xa non era a primeira vez. Porque para ser que lle acontecese algo semellante con outra persoa de outro departamento. Digo que lle fallou o subconsciente, porque nesa reunión posteriores xa negou esa afirmación. Claro, seguramente se deu conta do que había dito. Eu, señor concelleiro, lle pido que non se deixe levar pola mala política dunha alcaldesa. Pregúntolle a outros 6 concelleiros e verá que temos razón. Vostede ten outra forma de ser. Non se deixe enturbiar, senón o tempo. A segunda reunión, a iniciativa tamén da presunta vítima, foi xa no Concello, donde estaba de novo o señor Troncoso, en este caso acompañado da concelleira de Igualdade, a señora Selene González. Foi o venres antes da festa dos Callos, concretamente o venres 30 de agosto. Aí escoitaron con nitidez o que seguía sucedendo e o que acababa de acontecer mentre se montaban as mesas para a festa dos Callos. Vostedes, con esa información, e sempre mantendo o dereito de todas as partes da presunción de inocencia, e con máximo celo, deberían tomar inmediatamente a decisión de chamar a orden a esa persoa, informar aos seus superiores e exixirlle que non permitiran que volvese a traballar para o Concello na mentras non se aclarase este asunto, ben vía intermediación ou judicial no caso de que se denunciase ou se denuncie. Vostedes deberían informar a Policía Local e a Garda Civil en ese momento. Gracias que a Policía Local o fixo a través do testimonio da persoa. Vostedes deberían informar a Asuntos Sociales, vostedes deberían alertar a diferentes instancias en materia de acoso do que presuntamente estaba a acontecer, e vostedes non fixeron nada en ese momento, nada. Lamentable e reprochable. O luns día 2 de setembro mantiveron nova xuntanza, onde xa estaba por fin a señora alcaldesa. Resulta que todo foi moi ben, moi boas palabras, moito cariño. Podes contar con nós, estamos para o que precises, vamos a falar con él, estamos e seguimos en contacto, non te preocupes, temos tolerancia cero con estes asuntos, todo moi boas palabras. A día de hoxe, señora alcaldesa, esa muller, esa traballadora, esa nai, segue á espera de todo iso,
pola súa parte. Siga a espera de todo eso, porque nunca máis, dende ese día, vostede estuvo en contacto con ela. Palabrería dunha muller que se di progre con principios feministas de artificio e nula credibilidade. Os feitos me remito. Durante toda esa semana do día 2, ese presunto acosador seguiu indo ao seu posto de traballo cruzándose ca vítima en certos momentos da semana. E máis, aínda tiveron a desfachatez e a cara de sacalo en publicacións en redes sociais do Concello en esa semana. En esa semana. O 5 de outubro o sindicato CESID presenta un escrito por rexistro, facéndose eco da información que lle chegaba e do que presuntamente estaba acontecendo e incluso se refería a máis dun caso, polo que concorda co comentario do señor concelleiro Marcos Troncoso cando lle recoñeceu a presunta vítima que isto non era a primeira vez que sucedía. Nese escrito, recórdalle o sindicato a legislación vixente e a obrigatoriedade de ter un protocolo de actuación. E insisto, onde lle propoñen manter esa xuntanza urxente para dar comenzo cos traballos da elaboración dese documento. 5 de outubro do ano 2024. Convocou vostede esa xuntanza que lle solicitaron os representantes sindicais dos traballadores? Mandou vostede ou apartou vostede o presunto acosador do seu posto de traballo? O que se fixo foi contestar o escrito dos sindicatos índose polas ramas e dicíndolles que o goberno está co terceiro plan de igualdade, mezclando vostedes allos con cebolas. Nada ten que ver un plan de igualdade que acepta a todos os veciños do noso concello cun plan e un protocolo de protección de acoso sexual ou laboral ou de outra índole. Nada ten que ver. Por eso, os señores sindicatos volveron a contestar a vostede. E lle volveron a decir que non se confunda, que convoque urxentemente a reunión, que se dean inicio aos traballos de elaboración dese protocolo e que se deixe de desviar a atención. Dita de reunión, a día de hoxe, máis de un mes e pico despois, non se celebrou. O goberno de vostede, da señora Dolores Castiñeiro, segue incumprindo a legislación vixente en materia de acoso sexual. Señora Dolores Castiñeira, xa non é a primeira vez, vostede xa ten historial de silencio atronador, de cómplice indirecta, partícipe dun goberno acosador laboralmente falando, insisto, entenda ben o que digo, presuntamente cómplice indirecta, partícipe dun goberno acosador laboralmente falando, e que o responsable de non denunciar por voz a unha muller e a un home que sufriron acoso laboral por parte do ex-alcalde e do ex-concelleiro de Persoal, por non sair en defensa desas dúas persoas cando sufriron as consecuencias do goberno do que vostede era a concelleira de Igualdade. Vostede nos dous casos mirou para outro lado, pero claro, como para vostede eran afines ao PP, pois que se fastidien. Así de contundente yo digo porque certo, verdade, o que lle estou a manifestar hoxe aquí neste pleno. Pois ben, que se fastidien, por non decir outra palabra máis soante, pero que pensou vostede neses momentos de injustiza cruel, mezquina persecución e maltrato laboral hacia persoas que veñen a traballar ao Concello e non a ter que aguantar as imposicións dun ultras de esquerdas sectarios que o único que queren é impoñer o que eles queiran e non cumprir a legislación. Señora Dolores Castiñeiro, recordo o que sucedeu en aquel momento. E vostede era concelleira de Igualdade, e vostede non dixo nada, nada. Puñetazos en riba da mesa. Estou rematando, señora alcaldesa. O caso é tan grave que merece a pena que os veciños escoiten do que vostedes fixeron e siguen a facer. Puñetazos en riba do mostrador da biblioteca, señora Dolores Castiñeira, ou carteles, por si non saben vostedes, señora Selene e señor Marcos Troncoso, que son novos, carteles pegados nos despachos das portas do traballador acosado laboralmente por o exalcalde ca complicidade da actual alcaldesa e concelleira de Igualdade en aquel momento. Son dous exemplos claros de señalamento a persoas que discreparon do que vostedes pretendían que fixeran, incumplir a legalidade. Por eso, decía inicialmente que tiña antecedentes. E logo pretenden dar leccións de feminismo, de defensa da muller, dos dereitos das persoas,
da extrema dereita, verdade, de todo isto que se lle encha a boca a decir. Que cínicos e que manipuladores, que demagogos. Unha vez máis, caíse a careta, quedan ao descoberto ante a realidade do seu proceder e quedan deslegitimados para o noso entender dende xa para dar consellos en materia de defensa da muller. Vostedes, señora Dolores Castiñeira, nun periódico fai un tempo lle fixeron a similitude entre vostede e a Yolanda Díaz. E a verdade é que teño que recoñecer que non iban mal encaminhados. Porque ambas as dúas o sabían, e ambas as dúas o taparon. Os grupos do Partido Socialista BNG decirlles que esta é a señora alcaldesa que, se esta é a alcaldesa que nos merecemos, se vostedes a van a seguir protexendo, alentando e aplaudindo todos os atropelos que leva feito e que de seguro seguirá facendo se vostedes siguen permitindo sin ser ninguneados políticamente falando porque non lles cumpla nada do firmado coa señora Castiñeira vostedes mesmos. Creo que é un claro exemplo da non acción en un tema grave e me consta que hai concelleiros que teñen información ao respecto da non acción en un tema grave. O tiñan moi fácil. Era simplemente apartar a esa persoa mentre non se aclarase o sucedido e que quen teña que decidir así o faga e se respetará lóxicamente. Remato dende o noso grupo no Partido Popular. Quería agradecer a quenes nestes últimos meses e medio algo máis están acompañando, animando e asesorando a esta muller. Deste goberno xa non espera nada, como dixen, pero sí está topando alimento e ánimo na sociedade sacedense. Dende aquí, ánimo, forza e todo o noso cariño. E remato como empecéi. Todo o mundo ten o dereito, o respeto da presunción de inocencia. Pero iso non significa que cando un ten a responsabilidade de gobernar, teña que tomar medidas cando ten información, non por unha persoa, nin por dúas, por varias, con testigos, para tomar as decisións que tiña que haber tomado naquele momento e que non tomou e que a día de hoxe sigue sen tomar, porque esa persoa sigue vendo o seu posto de traballo. Vostede sabe perfectamente a vinculación laboral desa persoa con o noso concello e o ten moi fácil. Aí é onde vostede demostrou que non ten ningunha vontade de tomar decisións ao respecto. Na mentras, como ben dixo vostede, e eu tamén manifesto, non se aclare judicialmente se se dese o caso de que a denuncia ou se tome outra decisión respecto a través da mediación. E nada máis, e creo que debería recapacitar, señora alcaldesa. Creo que a información que ten é clara para tomar a decisión que lle acabo de manifestar. Teno moi fácil, de vostede depende. E insisto, falle caso aos sindicatos e convoque urgentemente esa mesa de traballo que fai máis de un mes casi un mes que ya solicitaron e a día de hoxe non a convocou. Por lo tanto, xa dice moito de vostede. Penso que dificilmente se pode caer máis baixo. Acaba de quedar vostede retratado. Pasamos ao punto de rogos e preguntas. Temos un rogo registrado. O rogo o rogo é do Partido Popular e roga que se presente a través do Plan Extra da Deputación de Pontevedra o proxecto anexo ampliación do pabillón municipal. Sí, presentamos este rogo unha vez que tivemos coñecemento da publicación do Plan Extra da Deputación de Pontevedra, onde se pon a disposición dos concellos a oportunidade de presentar proxectos de calado e onde pode contar con unha subvención e unha achega económica importante. En este caso, dado que o Pleno aprobase ese proxecto de anexo de ampliación do pabillón municipal e dado a necesidade que a día de hoxe existe da mesma, e aínda que o dixemos en aquel momento e o volvo a dicir no día de hoxe, aínda que ese proxecto está un pouco coxo no sentido de que non cumpliría a pista deportiva para competicións reglamentarias, insisto, ese proxecto non cumpliría a pista para competicións reglamentarias e oficiais. Como digo, creemos que é necesario no sentido de que solventará un grave problema que temos de adestramento de clubes e deportistas e, por lo tanto, rogamos
en este caso a señora alcaldesa, que presente a ese plan extra da Diputación este proxecto que aprobamos unánimemente na corporación no mandato anterior. Nos gustaría, se nos podase contestar, se o vai presentar ou xa pola contra, pois decidiu o Goberno a presentación ou está traballando en outra petición. Gracias. Este goberno ten moi claro o compromiso co deporte, por elo levamos nesta legislatura 1 ano e 4 meses investindo máis de 140.000 euros no eido deportivo, o cambio de cuberta casi 48.000 euros e o cambio de tarima de formigón a tarima de Haya 92.338 euros, cumprindo ademais así os compromisos que tiñamos establecido co colectivo deportivo que fai uso do pabillón municipal. Eles e elas saben perfectamente cal é o noso compromiso de seguir pelexando por conseguir esa ampliación do pabillón e que está dentro, ademais, dos nosos obxectivos desta legislatura. Mais este Concello ten moitísimas prioridades, moitísimas necesidades que atender e o Goberno ten claro a que se vai a destinar este plan extraordinario da Deputación, o que Salceda lle corresponden 700.000 euros, que xunto co 20%, que son 175.000 euros que temos que aportar a este plan, fan un total de 875.000 euros. Irán destinados, e anuncio xa, o saneamento de Entenza. Esta parroquia non ten prácticamente saneamento, a excepción de un ramais en Pedra Carballa, e será a nosa gran prioridade. Un saneamento valorado na súa totalidade en aproximadamente 1.200.000 euros, vai ser iniciado cunha inversión de 875.000 euros. Se a Xunta tuvera cumplido a promesa cos veciños e veciñas de Soutelo e de Entenza, pois precisamente non estaríamos nesta situación e a financiación do plan extra iría directamente á ampliación do pabillón. Neste caso, temos claro, e non creo que lle colla de sorpresa a ninguén, a aposta deste goberno polo saneamento nesta legislatura é clave e vai a ir destinado ao saneamento de Entenza. E son xa a 1:15, creo a 1:06, levamos casi 4 horas e media de pleno, quedan máis posibilidades de rogos e preguntas, pero vamos a levantar a sesión e insto vos a que os rogos e as preguntas se formulen ou ben por escrito e serán respostadas ou ben na vindeira sesión ordinaria que será en decembro. Moitísimas gracias a todos e a todas, que teñades boa noite.